Bos días a todos. Vamos a comenzar o pleno ordinario de 27 de xuño de 2017 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Primeiro, a aprobación se procede das actas da sesión ordinaria celebrada o día 30 de maio e da sesión extraordinaria celebrada o día 16 de xuño de 2017. Hai unanimidade. Segundo, proposta de adxudicación se procede da concesión da xestión e explotación do Centro de Recría da Deputación Provincial de Lugo. Non sei se queren debate. Queren debate de 6 minutos o voceiro do partido do Goberno. Moi bons días a todos. Señor presidente, este asunto, como todo o mundo sabe, quedou sobre a mesa na pasada sesión plenaria ante a presentación dunha serie de alegacións que facía un dos licitadores, dos concurrentes a este concurso público ante o Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuales, do que temos falado aquí amplamente, e no que aparentemente se asumiu ese compromiso de que se a resolución era favorable ou en liña coa proposta feita polo Goberno provincial, en esta sesión plenaria sairía adiante esa concesión. O Tribunal ven de resolver nun acordo único o archivo das actuacións seguidas no citado expediente sin que proceda a efectuar pronunciamento algún sobre a suspensión do procedemento de contratación en tanto se resolve a reclamación planteada por don Xaime da Penaceide en representación de Ganados Deus SL ante a Diputación de Lugo, e ante o cal non cabe recurso algún. Esa é a resolución do Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuales. Isto, sumado a diferentes informes do que dispoñen todos os grupos políticos, fai que se eleve a este pleno a proposta da adxudicación da contratación da concesión da xestión e explotación do Centro de Recría da Deputación de Lugo co seu número de expediente. Por un lado, desestimando as alegacións efectuadas pola empresa Ganados Deus, como xa viña na anterior sesión plenaria, e tamén inadmitindo o escrito de alegacións presentados o día 24 de maio de 2017 por Ganados Deus, por extemporáneo e por tratarse dunha mera reproducción e síntese do escrito de alegacións que se desestima xa no punto anterior, pois non aporta ninguna novidade respecto a esa situación. E, polo tanto, propónse a adxudicación da contratación do concesión de xestión e explotación do Centro de Recría da Deputación de Lugo, Galloso Castro, a favor da entidade Recría Castro, SLU, con un prezo, cunha tarifa de 2,39 euros por cabeza e día pola utilización do servicio para os gandeiros e tamén con un canon anual de 5.000 euros, os dous primeiros anos 20.000, o terceiro e cuarto e despois 100.000 euros a partir dese cuarto ano, é dicir, dos 11 anos restantes do contrato. Para elo, o adxudicatario deberá cumprir non só estes condicionantes, senón tamén todos aqueles recollidos na documentación contractual como base da licitación e nela integrar tamén as melloras ofertadas tanto de base económica como as non avaliables mediante fórmulas matemáticas. Son estas condicións esenciais de execución do contrato concrétanse, entre outras, por exemplo, en dotar do centro en función do nivel de ocupación do mobiliario, da maquinaria e os aveños que resulte da memoria presentada no proxecto de explotación con ocasión da licitación, sendo esta tamén unha obriga contractual esencial, medios materiais para a área de elaboración do leite, como 2 tanques de leite, 4 termos eléctricos, varios distribuidores de leite, carro con bandexa metálica e demais, ou a mesa de aceiro inoxidable de
das dimensións que se recollen na oferta e os biberóns e as súas tetinas, tamén na área de recepción dos animais cunha báscula digital con manga para o pesado dos animais de menos de 250 kilos, unha carreta porta becerras ou un ordenador para o procesado da información recollida e diverso material para os animais como termómetros, crotaladoras, crotais, tintas, etc. Tamén a incorporación de nova maquinaria como o carro mesturador autopropulsado, unha telescópica de máis de 7,5 metros, encamadora de palla, camioneta destinada á recollida dos animais pequenos nas explotacións, remolque para o transporte das xatas, dúas máquinas a presión de alta potencia para o lavado das instalacións, casetas individuais para estar baixo teito, carro mesturador autopropulsado, outro máis, encamadora de serrín ou arrimador de comida autónomo para as 13 naves, como outras inversións como 2 analizadores de rede eléctrica, báscula para camións de 50 toneladas, báscula digital con manga tamén para os pesados dos animais de menos de 2.000 kilos, muxidora portátil ou bañeiras podais para a correcta realización dos tratamentos. Con esta adxudicación, con este equipamento, con estas condicións esenciais do contrato, garántese un nivel de excelencia na prestación do servicio no primeiro centro de recría público da provincia de Lugo e da nosa comunidade autónoma, que esperemos que hoxe, unha vez resolto polo Tribunal Contractual ou polo Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales, ese recurso presentado e dicindo que o órgano de contratación o que debe resolver sobre as alegacións formuladas nesta fase do procedemento e vistos os informes con un grado de vinculación amplísimo, por non dicir pleno, emitidos pola propia mesa de contratación e polos diferentes servizos vinculados a esta actividade, sométese á aprobación do Pleno para que, máis antes que tarde, poida ser unha realidade a apertura e o inicio da actividade no centro de recría Galloso Castro, despois de terse producido esta dilación de un mes que hoxe se antoxa innecesaria. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí. Señor presidente, señoras e señores diputados, membros da prensa, moi bons días a todos. Ben, tanto na miña intervención na pasada sesión como nas sucesivas intervencións deste grupo queda claro, eu creo, xa a nosa opinión sobre o centro de recría de Castro. Pero sí me gustaría facer unha intervención e aclarar o sentido do noso voto en esta cuestión. Decir que nesta bancada a prácticamente totalidade dos nosos membros temos responsabilidades ou tivemos responsabilidades de goberno e sabemos moi ben o que é xestionar recursos públicos. Así que, con esa responsabilidade e tendo en conta tamén que sabemos cumprir a nosa palabra e dixemos que unha vez resolto o recurso, pois facilitaríamos esta adxudicación, xa lles adianto que nos vamos a abster. Pero, ainda así, tendo en conta esta resolución do Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais, dicir que, ainda que non son xurista nin teño coñecementos de leis, si sei ler e entendo que leo. A veces, humildemente, teño que decir que teño que ler varias veces para entender o que así ven escrito. E lendo esta resolución, si vexo que desestima ese recurso, pero non entra no fondo da cuestión e no que a nós nos xenera inquedanzas ou incertezas, que era a necesidade ou non de executar esa balsa de xurros. Entón, eu entendo que non se plantexa un recurso especial, que era o que se debería haber plantexado ante o Tribunal Administrativo Central, e ven a decir, como decía vostede, a extemporaneidade deste recurso e que non caben tampouco recursos especiais ni medidas cautelares. Si entendo eso, pero non entra no fondo desa cuestión. E non me tranquiliza eso, saber, aínda que os informes técnicos din que non, pero tanto a súa intervención na pasada sesión, igual que a intervención do xefe de Servicio de Contratación na mesa de portavoces, dicindo que, aínda que a empresa adxudicataria
non ofertou esa construción da balsa de Xurros, dicen vostedes que si se comprometen a executala. A verdade é que, lonxe de tranquilizarme, aínda me xenera máis dúbidas, porque se tan seguros estaban, e así se valorou, de que non é necesario o cumplimento desas prescripcións técnicas e a construción desa balsa de Xurros, por que se veñan agora en decir vostedes que hai o compromiso desa empresa en executar esa balsa de Xurros? Si hai a completa seguridade que non é necesario, e así se contradice incluso con un informe técnico por parte do director da Granxa que dice que esos terreos destinados á execución da balsa de Xurros se van a destinar á produción agrícola, a verdade é que non entendo ese intento por ahora decir que se vai executar esa balsa. Xa, como digo, lonxe de tranquilizarnos e resolver esas dúbidas, sígueme plantexando algunha máis. Pero, bueno, non é función deste deputado nin deste grupo resolver esas dúdas xurídicas e, se en algún momento se plantexan, pois serán a outros tribunais ou outra xente que teña que resolvela. Pero, bueno, como ben decía, nós temos a responsabilidade deste grupo que vai facer, tendo en conta que sabemos gestionar recursos públicos, e non entorpecer esta adxudicación e que, máis, como decía vostede, tamén máis antes que tarde, se poña en marcha este centro de recría e, oxalá, o sector gandeiro de leite da provincia de Lugo se beneficie de esta inversión millonaria de máis de 13 millóns de euros. 6 minutos o vocero do BNG. Nada, bueno, moi bons días a todos e a todas. Moi breve, nós, visto a intervención do Partido Popular e dado que se van a abster, e na nosa vontade de facilitar a aprobación, pero tendo en conta que non asistimos ás mesas de contratación, tamén nos vamos a abster, co cal vais a aprobar sin ningún tipo de problemas a esta adxudicación. Digo que nos abstemos porque parece o máis coherente, dado que non asistimos como grupo ao que é a mesa de contratación onde se tomou a decisión. Solventadas aquelas dúbidas que existían no pleno pasado, pois non vemos ningún inconveniente en que isto se vai adiante e se execute. Ben, 3 minutos o vocero do Goberno, se queres, se non pasamos á votación. Non fan falta, eu creo que está suficientemente debatido o asunto. Por fin, parece ser que poderá porse en marcha o Centro de Recría Galloso Castro e, lamentablemente, temos que observar outra vez como os apoios se traducen en non votar a favor das propostas que enriquecen esta provincia. Non obstante, continuaremos traballando por ela. Ben, pasamos entonces á votación. Votos a favor. Abstencións. En contra non hai. Queda aprobada a adxudicación. Terceiro punto. Terceiro, adenda ao convenio da subvención excepcional entre esta Deputación Provincial e o Club Kayak de Foz para sufragar os gastos derivados da execución do proxecto denominado Construción de Hangar de Piraguas. Neste punto non sei se hai debate. En principio, creo que en aumento de plazo non sei se... Queren debate? Entón, tendo unanimidade, votamos a favor. Cuarto punto. Proposta de aprobación se procede da consulta pública previa no procedimento de elaboración do Regulamento Provincial das Hortas Urbanas Ecolóxicas no Parque do Río Rato e de Paradai da excelentísima Deputación Provincial de Lugo. Non sei se queren debate tamén. Ao fin, votamos voto a favor ou abstención? Votos a favor, entonces. Abstencións. Queda aprobada o punto. Quinto punto. Quinto, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a mellora e incremento económico dos plans de mellora de camiños. Neste punto hai dúas mocións similares. Propoño debatir as xuntas e votalas despois. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias novamente, señor presidente. Recentemente vemos como a Xunta de Galicia aproba o único plan de concurrencia competitiva que se distribúe por criterios obxectivos para investimentos a través dos concellos de Galicia
e tamén, polo tanto, dos concellos de Lugo, o Plan de Camiños ou de mellora de camiños municipais que canaliza a través da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e que o fai na legislatura do rural ou dese eslogan se abandeira o Partido Popular, nomeadamente o presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo. Pois a legislatura do rural comeza con un retallo importante para os concellos da provincia, para a capacidade de investimento que teñan na mellora dos camiños municipais. Dende logo, unhas infraestructuras vitais para o desenvolvemento da sociedade e da comunidade nos concellos de todo Galicia e moi significativamente, con unha especial incidencia na provincia de Lugo, onde temos os concellos coa situación demográfica, orográfica, xeográfica e de distribución dos asentamentos poboacionais que temos e que todos coñecemos. No ano 2016, este plan conta con un investimento bastante importante para a provincia de Lugo, 5.388.000 euros. Para o ano 2017 conta con 2.063.000 euros, outros tantos como para o ano 2018. No ano 2016 foi un plan anual, agora sale con ese carácter de bianualidade no que se facemos unha suma simple e sinxela, que son 5 millóns do ano 2016, se os temos no 17 e os sumamos aos que temos no 18, teríamos 10.700.000 e pico mil euros e, sin embargo, quedámonos en 4 escasos millóns de euros. Esa é a realidade. 6 millóns de euros menos para os concellos da provincia de Lugo no único plan de concurrencia competitiva que se reparte por criterios obxectivos. E isto é o que fai o Partido Popular, que exixe e que reivindica a igualdade, a obxectividade e a distribución xusta e equitativa para todos os veciños da provincia de Lugo. 6 millóns de euros menos para a provincia de Lugo. Que ademais se fan a través do Agader, unha axencia que polo seu nome debería ter unha entidade importante, a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, e a que a Xunta de Galicia deixa esquecida e lle manda sacar destas programacións cos seus recursos propios sin implementar outros fondos como os múltiples fondos que poden proceder de fondos europeos, da Unión Europea, que eso prefire aplicalos a través de outro sistema moito máis acomodado aos seus intereses partidarios, pero moito menos acomodado ou axeitado para as necesidades dos veciños, co cal a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural en mans deste Goberno da Xunta de Galicia parece ser que é pouco máis que un titular, é unha entidade de xestión da miseria para os concellos en vez de realmente impulso de políticas inversoras, construtivas e que permitan o desenvolvemento do medio rural. Por iso, dende o Grupo Provincial Socialista, instamos á Xunta de Galicia a que incremente a contía das axudas correspondentes ao Plan de Melloras de Camiños Municipais, asegurando, alo menos, durante o ano 17 e 18, a mesma cantidade que no ano 2016, por unha cuestión de xusticia, de que os concellos non perdan capacidade inversora. E tamén instar a Xunta de Galicia a que en vindeiras anualidades atenda a capacidade orzamentaria deste plan dun xeito prioritario porque é fundamental para o desenvolvemento do noso territorio e máis nunha provincia coa singularidade da de Lugo, onde casi todo é rural, onde casi todo é medio rural. A maioría dos concellos, o que non ten unha entidade maioritariamente rural, ten unha preponderancia ou unha importancia moi destacable do asentamento rural da poboación e, polo tanto, todos o necesitan. E vímolo a través do Plan Único, onde casi todos os concellos da provincia de Lugo o que solicitan son melloras na rede viaria municipal nunha cantidade, nunha porcentaxe moi importante. Por qué? Porque, evidentemente, non podemos falar só do macro
da macroxestión do territorio ou da macrovertebración do territorio sin ter en conta a micro, a pequena que nos leva, a que nos conecta entre nós, entre o noso entorno máis cercano, pero que tamén nos conecta coas grandes salidas de fluxo de persoas e de fluxo de tráfico de mercadorías, que é o que ven a condenar pois esta atitude do Partido Popular. Pero non é que non teñan cartos, porque cartos sí que teñen. Cartos sí que teñen, o que pasa é que non queren repartilos con estes criterios. Durante os 6 meses do último ano, do ano 2016, antes das eleccións autonómicas, a Xunta de Galicia asina convenios con diferentes concellos de todo Galicia para investimentos en infraestructuras. Na provincia de Lugo, en concreto, asina convenios en eses 7 meses, do xuño do 16 a decembro do 16, 32 convenios para a mellora de infraestructuras na provincia de Lugo. 16,2 millóns de euros. Que se sumamos os 4 millóns de euros que sacan ora po 17-18, daban un perfecto plan único para a provincia de Lugo de outros 20 millóns, e que sería moi interesante para todos os concellos da provincia. Pero non, a Xunta de Galicia, o Partido Popular, elixiu outro sistema. Para todos, 4 millóns en 2 anos, para os nosos 16 millóns en 7 meses. 21 concellos recibiron esas axudas. 19 gobernados polo Partido Popular, 2 gobernados polo Partido Socialista, que foi o caso de Viveiro, e da Pastoriza, con cantidades, evidentemente, que só chegan ao 20% deses 16 millóns de euros. É dicir, prácticamente 13 millóns de euros ou 13 millóns de euros distribuíron exclusivamente a dedo a través de convenios directos cos concellos gobernados polo Partido Popular. Esa é a igualdade, esa é a homoxeneidade, esa é a obxectividade que predica o Partido Popular e que hoxe ten unha ocasión perfecta de enmendar encardinando co discurso que parece que manteñen na provincia e que non coincide co que practican na Xunta de Galicia onde gobernan. Por eso pedimos que se incrementen eses fondos, porque cartos hai. Está demostrado, é información pública, non é inventada, é información pública, a propia información que publica a Xunta de Galicia, onde vemos que os convenios para esta provincia veñen para Abadín, para Antas, para As Nogais, para Begonte, para Bóveda, para Castro, para Cervo, para Cospeito, para Foz, para Friol, para Guntín, para Mondoñedo, para Vicedo, para Outeiro del Rei, para Palas, para Paradela, para Porto Marín, para Río Torto, para Sober e para Viveiro e para a Pastoriza. Para estos hai 16 millóns de euros. Para 19 concellos do Partido Popular hai 13 millóns de euros. Para o resto, migaxas. 4 millóns de euros a repartir en 2 anos. 6 millóns de euros menos que no ano 2016. Non é ano electoral, entón, agora sí que xa pode o señor Feijóo practicar a súa política de atención a todos os cidadáns e xa pode exhibir a súa legislatura do rural para uns poucos. Eu, apelando a que sean coherentes co discurso que manteñen aquí na Diputación e que pretenden trasladar a todos os veciños, eu espero contar co apoio do Partido Popular para que, por fin, a Xunta de Galicia faga tamén un plan de distribución equitativa, obxectiva e homoxénea dos fondos, alo menos na provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do BNG. Bueno, en canto ao aspecto económico das repercusións que ten este cambio no programa de Camiños Rurais, xa explicou perfectamente o portavoz do PSOE. Neste debate, a chave é precisamente eso, a forma en que unha administración pública debe ou ten que repartir os cartos públicos, os cartos que son de todos e de todas. Os cartos que todos, con moito esforzo, en moitos casos, poñemos no que é nas arcas da administración pública para que logo o redistribuya entre toda a ciudadanía. Esa é a chave do debate e o que está aquí en cuestión. E hai que abordalo, neste caso, a política da Xunta neste aspecto en dúas vertentes, por así decirlo. Por unha banda está a vertente de cal é a postura política
estratégica que o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza ten cara ao medio rural, que quere facer do medio rural, se realmente quere acabar de gasealo, por así decirlo, e que non quede ninguén no mundo rural, ou realmente quere levar adiante políticas de vertebración, políticas que fixen poboación ou cando menos impida que se siga a perder. Esa é unha das cuestións. Lóxicamente, o programa de Camiños Rurais da Xunta de Galiza, un programa, como ben dixo o portavoz do Partido Socialista, que era dos poucos que se repartían con criterios obxectivos por parte da Xunta, axudaban, aínda que non o suficiente, pero axudaban precisamente a eso. Axudaban a que os concellos rurais puideran ter unhas infraestructuras mínimamente aceptables que, lóxicamente, non podían facer fronte a elas os propios concellos cos seus recursos. Era fundamental ese diñeiro que viña da Xunta, por iso é tan grave ese recorte de máis do 60% que mete neste momento a Xunta para esas partidas. Eso por unha banda. Pero, por outra banda, está, como dicía ao principio, o propio concepto de como se deben repartir os cartos públicos. E aquí, se me permiten, eu creo que hai unha componente de cinismo político bastante importante. Asistimos nas últimas semanas, meses incluso, a que por parte do Partido Popular se fixera bandeira, se estuvera vendendo polos concellos da provincia adiante todo o mérito, como a aprobación dese plan único, dese reparto obxectivo de darlle a cada concello que lle corresponde, non legitimamente, e non o que decide ninguén a dedo, fora unha cuestión do Partido Popular. Pero aí resulta que en todos aqueles sitios que realmente o Partido Popular ten capacidade de decidir, ten capacidade de deseñar a forma de repartir eses cartos que son de todos e de todas, non só non fai eso, senón que fai xusto o contrario. Na Xunta de Galiza, que debería ser o referente para todo o resto de administracións do país, resulta que aquilo que había, que tiña para repartirse de forma obxectiva, de repente, elimínase ou redúcese de xeito moi significativo, para logo despois, como ben explicaba o compañeiro o portavoz do Partido Socialista, darllo a dedo, con ese dedo repartidor do que falábamos aquí no debate de orzamentos, para darlle a dedo aos concellos que el prefire, que el lle interesa. É dicir, para darllo a dedo por criterios única e exclusivamente electorais. Castigar aqueles cidadáns que parece que son díscolos e non votan ao seu partido ou non votan de forma mayoritaria nunhas eleccións municipais ao seu partido e beneficiar con diñeiro de todos e de todas aqueles concellos onde os cidadáns, por as razóns que seña, deciden votar un alcalde do Partido Popular. Realmente pareceme que é moi grave esa forma de actuar. No canto de avanzar cara a criterios obxectivos de reparto, pois avánzase cara atrás e cada vez se instaura máis o caciquismo. Pero é que é máis. Parece que o Partido Popular, no caso da provincia de Lugo, lles dá por copiar todo lo malo que houbo nesta Diputación nas últimas décadas. Hasta o tema dos plans veciñais, un avance que creo que sin precedentes que conseguimos a iniciativa e a proposta do BNG, que se eliminara, ora resulta que parece ser que a Xunta de Galiza vai volver a instaurar. É dicir, aquelo co que levamos criticando dende hai anos que instaurou o señor Cacharro nesta provincia, agora, unha vez que conseguimos acabar con ele na Diputación, pois agora parece que a Xunta de Galicia tamén vai a recuperar para a provincia de Lugo para volver outra vez a cacicar, neste caso, creo que 1 millón de euros, creo lembrar. Exactamente, según anunciou o señor Balseiro, que vai volver a instauralo. Eu, de verdade, pareceme realmente unha cuestión sangrante, é unha cuestión que espero que os cidadáns non lle pase desapercibido e, cando menos, tomen nota do que está a acontecer. Pídolles que recapaciten, pídolles que pensen que o diñeiro público é de todos e de todas e que, dende logo, os galegos e as galegas, neste caso, os cidadáns da provincia de Lugo, non merecemos que se trate co diñeiro de todos simplemente para intentar gañar unhas eleccións municipais dentro de 2 anos. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bos días a todos. Bueno, despois da clase de moralidade que algún debería lle caer a cara de vergoña despois da exposición, porque precisamente o Partido Socialista e o BNG estuveron gobernando aquí os últimos anos, que eu recorde, eu levo alcalde desde o 2007, criterios máis inxustos que os que se fixeron aquí nos últimos anos en reparto dos fondos da Diputación, eu non teño coñecemento.
Realmente, sufrímolo moitos alcaldes e moitos compañeiros o que se facía nesta Diputación. É o cambio, é o plan único que ven di que se está explicando, é evidente da situación política que se está vivindo neste momento na Diputación, porque se non fora esta situación, pois seguiríamos como estábamos antes, repartindo fondos como fixeron os últimos anos, o seu partido tamén, señor Ferreiro. Debo admitir, agora vou me centrar no que é o plan de camiños, que nun primeiro momento, como alcalde, pois tamén me sinto un pouco contrariado cando vin a baixada de fondos. En este momento, pois víamos que había unha baixada importante, unha disminución importante respecto aos fondos do ano 2016, por iso decidín acudir á reunión que a Xunta de Galicia organizou no edificio que temos aquí ben cerca. Creo que todos os alcaldes deberan facer o mismo. Deberan facer o mismo porque era o foro de debate e o foro para consultar todas as dúbidas e o foro para que cada un puidera expoñer as súas críticas en público e debatilas entre todos. Pero non. Prefireuse utilizar políticamente tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego decidiron que os seus alcaldes foran facer, unha pequena manifestación diante da porta en vez de acudir queixarse onde o hai que facer, non? É un pouco, síntome un pouco defraudado e, sinceramente, penso que é un erro non falar onde hai que falar. Nesa reunión, precisamente, explicouse, e así explicou o director de Agader, de onde ven a disminución dos fondos respecto ao ano 2016. E tamén se explicou que o criterio de reparto dos fondos para o ano 2017 e 2018 está feito consensuado ca Federación Galega de Municipios e Provincias, que é o organismo que representa a todo o municipalismo galego e onde precisamente o preside un alcalde socialista. Non sei se agora están emendando tamén a él, pois que houbera ese acordo unánime de todos os representantes na FEGAM en canto ao reparto dos fondos. Estes fondos repártense con criterios totalmente obxectivos, tendo en conta factores como poboación, superficie, grado de despoboamento, grado de envellecemento e o peso de cada municipio. O real é que a Xunta, pese ao que están dicindo, aumenta a súa aportación, e así se explicou tamén con datos, aumenta a súa aportación ao plan de camiños en máis dun 100% respecto ao que aportou o ano anterior, o ano pasado. Así, no ano 2016, este plan estaba dotado con 20 millóns de euros. Deses 20 millóns de euros, a Xunta aportaba 3,5 millóns de euros e o resto eran aportados con fondos europeos do FEADER, do Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural. Entón, vemos que este ano o plan está dotado con 16 millóns, 8 millóns para o ano 2016, outros 8 para 2017, pero todo fondos propios da Xunta. É dicir, a Xunta vai pasar de aportar 3,5 millóns no ano 2016 a aportar 8 millóns de fondos propios no ano 2017 e outros 8 no ano 2018. E eses fondos europeos do FEADER que estaban prácticamente a punto de rematarse, a Xunta decideu aplicar eses poucos fondos que quedaban de fondos europeos a rematar as concentracións parcelarias en marcha, que é tamén un asunto importante, que se financiarán cos restos precisamente desa medida 4.3 do FEADER. Antes deste ano, antes do ano 2016, este plan xa foi plurianual. Temos que agradecer, creo que entre todos, á Xunta que faga ese esforzo e que dote esa cantidad adicional de fondos propios para ese plan. Ao mesmo tempo, tamén hai unha modificación respecto ao ano anterior, xa que se pode xustificar a cantidade de 2017 solo solicitando o anticipo, que é unha mellora importante, xa que ás alturas de ano que estamos sería moi difícil para moitos concellos poder executar dentro deste 2017 a anualidade correspondente, porque entre redacción de proxectos, licitación e pedir os permisos oportunos, porque moitas zonas hai que recordar que están afectados por outros organismos como Rede Natura, Costas, Augas de Galicia, e eses permisos tardan un pouco e a Xunta permite que se xustifique esta anualidade solo coa solicitude do anticipo. Dito isto, pois, quédame decir a lectura das mocións que non saben ben de que falan, ou por lo menos que non o fan con rigor, porque realmente os fondos da Xunta vemos que se incrementan.
Din que se restan fondos para levar a cabo políticas clientelares, o que non é certo, porque os fondos repártense dun xeito totalmente regulado. Penso que, en ese sentido, os traicionou un pouco o subconsciente polo que decía ao principio, pola forma de reparto que tiveron tanto o Partido Socialista como o BNG nos últimos anos na Diputación Provincial de Lugo. Mire, se tanto lles preocupan os camiños e os accesos aos núcleos, o que teñen que preocuparse é precisamente dos propios da Diputación. Porque, se non o saben, tamén lle lo digo agora, a demanda principal é que xa que recollen as demandas dos veciños que tanto escoitan, a demanda principal dos veciños da provincia de Lugo son precisamente as carreteras provinciais, que son os viais principais de acceso a todos os núcleos de poboación do rural desta provincia. Hoxe en día, esas carreteras están nun estado máis que lamentable. Parecen máis ben corredoiras. E realmente están investindo os fondos, xa que o fan con criterios tan obxectivos e de forma sin mirar o color político de cada un, pois eu podo lle dicir que teño unhas das carreteras con máis tráfico da provincia e os invito a que as visiten. Estamos vendo como se arrexan algunhas carreteras polas que circulan 10 vehículos ao ano con aglomerado en quente, en cambio outras con moita máis densidade de tráfico están totalmente abandonadas. E carreteras polas que circulan xente de todos os partidos. Invitos a que recapaciten tamén e que destinen fondos tamén a mellorar a rede viaria provincial que o necesita, sinceramente. Moitas gracias. Vocero do Goberno. Moitas gracias. Me decía a voceira do Partido Popular insistentemente na legislatura pasada o que é medible non é interpretable e o que é medible en este caso non se pode interpretar. Esta é a realidade. Faltan 6 millóns de euros. Non pretenda confundir con que a Xunta pon máis. Quen lle impediu a Xunta aprobar o PDR antes? Por que esperou tanto a aprobar o PDR? Cando a máis tiña unha ampla maioría para facelo. Impediulle precisamente o deseño da súa táctica para que o traslado dos fondos non tuvese que ir a través de procedementos participativos, nin obxectivos, nin de homoxenización do territorio. Eso fixo que aprobasen tarde o PDR. Pero é que non hai fondos FEADER no 2014-2020, no plan 2014-2020, para incorporar estas axudas? Ou é que a Xunta de Galicia non concurre á captación de fondos europeos? Eu creo que aí está a realidade. E a realidade, insístolle, son 6 millóns de euros menos para a provincia de Lugo. Eu, de verdade, que o compadezco que lle toque a vostede precisamente defender esta moción, porque non está dentro dos 19 que tiveron convenio. A verdade é que compadezco. Entendo que ten que facelo. É dicir, podería defendelo tranquilamente a señora Candia que ten o seu convenio. Entón, pois, dalle un pouco igual perder algo destos fondos que xa lle engrasan a maquinaria por outro lado. Podería defendelo o que ten á súa dereita o alcalde de Outeiro de Rei, que, claro, que lle vai a importar perder 55.000 euros para os camiños municipais se ten 600.000 euros de convenio a dedo. Claro, podería defendelo calquera outro dos que teñen, pero a vostede a verdade é que lle toca un papel difícil. A Xunta de Galicia non pon nin máis nin menos. O que pon a Xunta de Galicia significa que temos 6 millóns de euros menos. 6 millóns de euros menos. E non mezcle vostede cos viais provinciais. Se tuvésemos desde o ano 2012, onde o seu referente, Mariano Rajoy, chegou ao goberno e lle cortou 3,5 millóns de euros a esta Diputación para o plan de obras e servicios, quizás pudésemos ter actuado máis, porque en 6 anos estaríamos falando de preto de 20 millóns de euros que poderíamos investir, pero foi o Partido Popular ou o señor Rajoy, que ata ahora do Partido Popular o que dixo esta provincia 3,5 millóns de euros ao ano menos. E iso pois, tamén condiciona, porque a nós sí que nos baixa o orzamento, e nós sí que temos que exprimir os fondos propios porque da Xunta excusamos a agardar €1, porque para esta provincia non o pon e para esta Diputación pon todas as trabas posibles para poñer o mínimo posible. E iso é a verdade. E hoxe o que dicimos é se instamos, se lle exiximos á Xunta de Galicia que manteña este plan e que manteña a súa dotación presupuestaria ou non, en defensa dos concellos da nosa
provincia. A esa reunión a que vostede alude, se viñese polo menos a conselleira, alguén que mande, porque o que están é mandando as reunións políticas a técnicos para que, pois, cando se fomenta o debate e se poñen común cousas, a resposta sexa non podemos tomar esa decisión, só podemos trasladala, pois ao mellor houvese habido outra asistencia. Se dende a Xunta de Galicia deixasen de chamar os alcaldes da provincia para sacar fotos anunciadoras de recortes a esta provincia, quizáis os alcaldes do Partido Socialista asistisen. Pero, de verdade, o que non pode pedir é que vayamos a poñer unha sonrisa os do Partido Socialista un recorte a un tortazo que costa 6 millóns de euros aos nosos veciños, só os da provincia de Lugo. Esa é a realidade, eso é o que llevamos a votar agora. Da igual, votamos as dúas separadamente ou conxuntamente, eso é o de menos, as dúas van no mesmo sentido, e o que pretenden é esa dotación de recursos para que, cando haxa 16 millóns de euros para a provincia de Lugo, non sexan 13 só para determinados concellos gobernados polo Partido Popular, que hasta non son todos. É verdade que en esta ocasión Feijóo lle ganou a Elena Candia. Elena Candia en 4 meses repartiu 5 millóns de euros en 18 concellos. Nesta ocasión Feijóo repartiu máis diñeiro e a un concello máis, 19, pero todos do Partido Popular. 3 minutos o voceiro do BNG. Bueno, é agradable debatir co señor Salgueiro, perdón, pro Demetrio, porque como unha persoa razonable que é normalmente, nótaselle moito cando defende algo sin moita convicción. Nótaselle na súa forma de expresalo. Estou convencido que neste caso está defendendo unha postura de grupo, de partido, e que realmente non cree no que está dicindo, porque que nos veña agora casi vendendo favor que temos que agradecerlle á Xunta de Galiza de que de 13 euros por habitante ano pase a 5 euros por habitante ano, é que, vamos, tentela o asunto, non? Non hai por onde pillalo, mírelo por onde non miren. E máis estou convencido que a maior parte dos que están aí sentados, como sufren, sobre todo, como dicía o compañeiro Álvaro, aqueles que non teñen convenio, pois estou seguro que están de acordo completamente co que aquí está dicindo, porque lles falles daño este recorte importante do diñeiro que teñen para infraestructuras. E non se trata de que seña diñeiro para amañar camiños dun tipo ou doutro. Trátase que é diñeiro para reforzar o rural, para intentar que non siga sangrando poboación rural. É do que se trata. Trátase de que a política da Xunta vai orientada a demoler sistemáticamente todo o que é o mundo do rural. Tomou a decisión política de que no rural xa non se gañaban eleccións, de que os votos do rural son tan poucos que xa non lle sirven de nada para poder controlar a Xunta. Entonces, desvía todos os seus recursos a aquelas vilas máis grandes e a aquelas zonas urbanas onde realmente lle poden dar a maioría necesario para seguir mantendo os seus status de poder seguir axudando aos seus e poder seguir mantendo as súas camarillas. É unha realidade clara, porque non só se tratan os camiños rurais, trátase toda a política con respecto ás materias primas, o agro, etc., etc. É unha estrategia tomada en algún despacho, imagino, que é demoler todo aquilo que relacionado co rural hasta convertilo nunha auténtica reserva natural con uns cuantos indígenas para que veñan os alemáns a tirar os cacahuetes cando veñen a visitarnos. Porque é a única explicación que cabe en todo o que está facendo. É a demolición sistemática do mundo do rural, completamente. É que non se dan conta que está morrendo. É que non o ven. Non ven as estadísticas de calquer concello do rural que están morrendo, está desaparecendo, literalmente. E se encima lle recortan, pois nun programa como este, que é para todos os cidadáns o 60%, pois apaga e vámonos. Reparta o obxectivo dos fondos públicos. Un só exemplo lles pido, un só exemplo donde o Partido Popular teña maioría e incrementar os repartos obxectivos de fondos públicos. Un solo exemplo. E aducen a historia das administracións. Home, eu xo dixen máis veces aquí, eu creo que as decisións políticas se toman, sobre todo aos principios das legislaturas, se levan adiante e logo, cando un se equivoca ou non se equivoca, os cidadáns teñen ocasión de enmendarnos, por así decirlo. O BNG, neste caso, tomou a decisión no ano 2015 de que había que camiñar como única medida posible de reparto dos fondos públicos cara ao reparto obxectivo. E fomos coherentes en todos os sitios, donde gobernamos e donde non gobernamos, donde estamos no goberno e onde estamos na oposición. En todos os sitios fomos coherentes con esa decisión
Desde, insisto, que se tomou a decisión política de avanzar cara a ese camiño de forma indiscutible. Facémolo en Coruña e en Pontevedra. En Coruña levamos a responsabilidade directamente de cooperacións cos concellos. En Lugo impuxémolo como condición básica para facilitar a aprobación dos orzamentos en Lugo. E sin eso non o hubiéramos feito. Díganme un solo exemplo onde o Partido Popular ten maioría absoluta que camiñaran nesa dirección. Ni un solo exemplo. É o que fan en Ourense. Para nada, todo ao contrario, e máis, sigue instaurado o dereito de pernada nesa Diputación. Imposible, aquilo son as cavernas aínda, non? En canto a dereitos democráticos se fala. Fano na Xunta de Galiza? Ben sabe que non. Os programas que teñen, elimínanos ou redúcenos hasta o mínimo posible. É dicir, camiñan xusto en sentido contrario. Instauran cousas que se conseguiron eliminar xa precisamente pola súa pouca transparencia ao longo dos anos, non? É dicir, en definitiva, fan o que se interesa por cuestións simplemente clientelares. Pero, e dígolle máis, se tan seguros están de que non se fai ou de que non se vai facer por cuestións clientelares e logo non se van firmar futuros convenios con certos concellos, pois acordemos xa aquí ter en conta eses convenios excepcionales que se vayan a firmar no futuro cando se faga o reparto do plan único do ano que ven aquí na Diputación. Se un concello recibe pola porta de atrás da Xunta cartos para o que se eliminou agora do reparto obxectivo, pois tiñámoslo en conta, o mellor, o ano que ven no reparto do plan único. É unha cuestión que deixa o BNG encima da mesa a ter en conta. De feito, xa presentamos unha moción no seu momento, precisamente para que aqueles fondos que non están incluídos no plan único se tuvera en conta a discriminación a que son sometidos moitos concellos por parte da Xunta de Galiza. Estudiémolo e falémolo, porque eu creo que se a Xunta de Galiza sigue por este camiño, si teremos que, cando menos, debater e falar destas cuestións, porque non é xusto. Non é xusto que uns cidadáns teñen acceso aos cartos públicos, aos cartos de todos e de todas, e outros non teñen. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Mire, señor Ferreiro, creo que se está olvidando de algo importante. Os dous creo que se olvidan de algo importante. Ese é que a Xunta ten unhas responsabilidades moito máis importantes, en este caso que a Diputación, porque ten competencias en sanidade, en educación, en dependencia, donde se reparte o reparto dos fondos con criterios obxectivos, todos. E, aparte, está o Fondo de Cooperación Local, que tamén se está olvidando del, que tamén está feito de acordo coa FEGAM e tamén con criterios obxectivos, que é un dos principais ingresos dos que gozan os concellos. Eses fondos son da Xunta de Galicia. Despois, en canto a temas como que está demolendo o rural por un plan de camiños, non creo que sexa tanto. Non creo que sexa tanto e non creo que os concellos do rural estén tan descontentos cando precisamente o Partido Popular está gobernando con maioría absoluta na maioría deles. Haberá algo máis, non? O mellor é que non se está facendo tan mal como vostedes pensan. Respecto ao que dice o señor Santos, que podería defender outro alcalde que me tocou a min, que non levei fondos da Xunta. Tamén non podería defender pola súa banda algún alcalde do Partido Socialista que si firmou convenios coa Xunta, porque as necesidades en moitas ocasións hai asuntos que xurden en algún momento e que é necesario darlles unha solución e que posiblemente se articulen a través de un convenio, sobre todo por temas de urxencia. Miren, estas mocións son pouco serias e emprego termos seus, señor Santos. Ao igual que fixo neste pleno en algunha ocasión, dicindo que as mocións do Partido Popular deberían expresar de onde se van de traer os fondos para atender algo, pídolle que diga de onde a Xunta de Galicia ten que atender, de que partidas ten que atender para cubrir ese aumento de fondos que dice. De onde pide que se reste? De educación, de sanidade, quizáis de dependencia? De que partidas sacarían vostedes? Ao mesmo tempo, debo decir que presentan unha moción un pouco irresponsable, porque desacreditan ao presidente da FEGAM, que é do seu propio partido, que acordou precisamente ca Xunta os criterios de reparto destes fondos. Pero a vostedes non lles preocupan os camiños, nin os concellos. Eu hasta poría en dúda que en algunha ocasión tamén os veciños. O que lles preocupa realmente é quen chega antes a esa meta, que é a carreira pola
pola esquerda, a meta pola carreira da esquerda, porque presenta unha moción, despois presenta outra mesma moción, e realmente, cando antes xa presentara en Marea no Parlamento galego esa drástica reducción para que se debata no Parlamento. Parece que, máis ben, é un tema político, o que queren traer aquí é unha liorta continua entre vostedes. E quero dicir reparto aos criterios de reparto de fondos europeos, que o veremos aquí como van disminuindo, porque non van ser eternos. E vamos ver seguramente co tempo en algunhas outras partidas que tamén vai haber disminución de fondos europeos e que tamén nos van enfrentar. O sea que nos teremos que ir acostumando a estas cousas, por desgracia. Moitas gracias. Un minuto, vocero do Goberno. Moitas gracias. Mire, eu sei que a vostedes o tema de que se faga política, de que se fale de política, non lles gusta, pero son tan políticos vostedes como a nós. Exactamente igual. É verdade que, ao millor, no seu modus operandi, confunden a política con co exercicio de outras actividades, pero non creo que sea cuestión de debatir en este pleno. De onde sacar os fondos, dixenllo antes. Dos fondos FEADER do período 2014-2020. É verdade que foi a Xunta de Galicia a que esperou o ano 2016 para aprobar o PDR. Se houvese aprobado en tempo, pois igual poidese haber ido concurrir xa a fondos no 14 e no 15, pero non, aprobou no ano 2016. E, como sempre, esperou o último momento. Pero no FEADER hai fondos aos que se poden concurrir e fondos que se poden aplicar no plan de camiños. Non lle pedimos á Xunta que sea 20 millóns nin 15 con fondos propios. Pedímoslle que os 6 millóns de euros que faltan, que traballe para conseguilos. Eso puideros haber conseguido co PDR aprobado en tempo e permitíndolle a Agader e buscando fondos para que Agader poida executar e non condenando á irrelevancia ou ao desprezo a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural sin dotarlle fondos. Ese é o resultado de non aprobar as cousas en tempo. Ese é o resultado da maioría absoluta que ostentan no Parlamento de Galicia, que lles permite facer as cousas ao seu antoxo, pero non como beneficia aos veciños. Pero aquí vamos a votar se queremos fondos para toda a provincia ou non. E parece ser que seremos os socialistas e tamén os do BNG os que votemos a favor de que Baralla non perda 43.000 euros ao ano, de que Begonte non perda 47.000 euros ao ano ou 67.000 Castro de Rei, nin 50 Guntín, 44 Mondoñedo, 55.000 Outeiro de Rei, 65.000 Sarria, 68.000 o Sabiñao, 58.000 Taboada e 37.440 Cravada. É verdade que o noso voto valerá menos que a súa influencia para que a Xunta de Galicia siga facendo o seu plan único para 19 a dedo e non para 67 con reparto de criterios obxectivos. Pero é a nosa labor e a nosa responsabilidade política intentalo e manifestar en este pleno o sentido da maior parte dos cidadáns desta provincia. Un segundo, eu non necesito o último minuto sequera, simplemente por unha cuestión, aclarar unha cuestión que dixo o señor Demetrio, que quede claro, que dixeno na miña intervención, que o dos camiños non é o determinante, por así decirlo, na política con respecto ao rural, é un símbolo. Porque os recortes, por desgraza, non só son nos camiños, son tamén en educación, en sanidade, en servicios sociales, etc., con respecto ao rural. Ou é que non hai xa concellos con un solo médico nesta provincia? Con un só médico para todo o concello? Ou non é que non hai xa concellos que non teñen ningún colexo no seu ámbito municipal? Dicir, que os recortes son en todos os campos que axudarían a fixar a poboación e a fixar, a estructurar o territorio do país. Non só os camiños é o símbolo e é o que estamos falando neste momento, non só é iso. Rematado o debate, pasamos á votación. Creo que hai unha emenda, se acepta o vocero do partido. Despois, perdón. Non hai emenda logo. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Sétimo punto. Sexto, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia que emende o Plan de Transporte Público de Galicia. 6 minutos o vocero do Partido Socialista.
Moitas gracias novamente, señor presidente. Este tema está na opinión pública durante estes días con especial intensidade. É verdade que un logro do Goberno da Xunta conseguir poñer de acordo a patronal, os sindicatos, os concellos, os usuarios, a todo o mundo. A verdade é que é un logro, pero é un logro insatisfactorio porque o que significa é un trauma na planificación do transporte público de Galicia, un servicio que é fundamental para a conservación dos territorios dos asentamentos e da posibilidade de que se viva en eles e tamén para o seu desenvolvemento social e económico. O regulamento comunitario do Parlamento Europeo e do Consello no ano 2017 sobre servicios públicos de viaxeiros por ferrocarril e estrada puxo límite ao modelo imperante con anterioridade no que en boa medida consistía casi exclusivamente na renovación, na prórroga das concesións que viñan imperando dende tempos pretéritos. Aquí falamos de moitos anos atrás, 50 anos ou máis atrás respecto a hoxe. Este novo marco de relación entre a Administración e as concesionarias entra en vigor o 3 de decembro de 2009 e o legislador, consciente da complexidade da adaptación á nova situación e da importancia deste modo de transporte para a mobilidade do conxunto da sociedade, transcurridos 8 anos dende tal entrada en vigor, o proceso de adaptación en Galicia apenas está resolto. E máis, se non hai unha revolución das empresas concesionarias que renuncian á prestación de determinadas liñas de autobús, probablemente non se estaría nin hoxe falando de isto e simplemente desaparecerían ou seguiríamos con un modelo de transporte non adaptado á realidade do século XXI nin á actualidade dos nosos veciños e veciñas. Ese abandono de numerosas empresas existentes desemboca no que se lleveu a chamar a primeira fase do Plan de Transporte Público de Galicia. Un plan de transporte público de Galicia que se fai sin a necesaria participación. Aparentemente, sí. E máis, vimos anunciar que iba a haber unha participación importante, que se resumiu en enviar un cuestionario aos concellos, non a todos, a algún ainda non chegou hoxe, a modo de enquisa, no que contestar unhas cousiñas concretas, pero que non favorecía en realidade por en común as necesidades dos diferentes territorios, dos diferentes concellos e ver como artellar un verdadeiro plan de transporte. Hoxe, co novo diseño ou co proxecto de distribución das liñas de transporte, vemos que poden desaparecer moitísimos postos de emprego, 1000 e pico postos de emprego. Vemos que dúcias de empresas están casi condenadas tamén á súa desaparición e non vemos que se dé unha solución ás necesidades comunicativas ou de transporte de viaxeiros na comunidade autónoma e, dende logo, na provincia de Lugo, que ten a súa especial afectación. E máis, trátase de un tránsito de 2 anos, ata 2019. Se agora isto sae adiante, posiblemente sexa unha ou dúas grandes empresas as que se fagan co sector do transporte en Galicia e no ano 2019, en caso de que todo fora en tempo, cousa que dubido, cando saian a concurso as novas concesionarias, as pequenas empresas que xeran recursos, que prestan servicio e que xeran emprego nos concellos e que dan moitos máis outros servicios que o propio da liña de viaxeiros, pois probablemente xa non existan para concurrir e se materialice outro dos grandes proxectos económicos do Partido Popular e da Xunta de Galicia, que é a desaparición das pequenas empresas do rural para aglutinar en torno a grandes empresas, a grandes capitales, toda a rede de servicio de autobuses interurbanos na comunidade autónoma de Galicia, con un especial desprezo ás zonas máis desfavorecidas. Por exemplo, en Lugo, na montaña, prevese un autobús a Pedrafita e prevese un autobús a Fonsagrada.
entendemos que entre Lugo e Pedrafita e a Fonsagrada irá parando, pero os que están entre Fonsagrada e Pedrafita, que fan da súa vida? Nada. Que fan os veciños de Folgoso do Caurel? Sin nada. Que fan os veciños de Valadouro ou de Alfoz? Sin nada. Como entendemos o transporte público de viaxeiros? Como un servicio impulsor, como un canal de vertebración da comunicación das persoas, dos desplazamentos, e que sirva tamén como un instrumento para permitir medrar os territorios ou, cando menos, manterse, ou entendémolo como algo que simplemente dé resposta a unhas necesidades moi concretas nunha actualidade, pero sin pensar nunha perspectiva de futuro, que creo que é o que está pasando. Por iso todo, é polo que instamos a Xunta de Galicia a que enmende o Plan de Transportes de Galicia, establecendo un proceso participativo presencial e real no que se impliquen todos os axentes afectados, onde participen os usuarios a través e que teñan a oportunidade incluso de facelo coas súas necesidades ou coa súa perspectiva ou a través de entidades aglutinadoras que representen a conxuntos de cidadáns, onde participen tamén os alcaldes e os gobernos locais, onde participe a patronal que represente a todos, os grandes e os pequenos, e onde tamén participe de algún xeito a representación dos traballadores que 1000 postos de traballo en risco non son unha risa. E onde se deseñe con conciencia, con obxectividade e de verdade, con boa intención, porque eu creo que non é tan difícil ter boa intención, un plano do servicio de transporte público de viaxeiros para atender a realidade na que estamos. Vaya rematando, señor diputado. Entre os enlaces, entre diferentes liñas de autobús e que sea acorde tamén cos horarios para poder chegar aos destinos concretos aos que se pretende chegar. Esa é a pretensión, algo que consigue poñer a todos en contra, debe ser revisado, é o que pedimos. Enméndense, non pasa nada, e poñámonos a traballar a construir un plan de transportes público de Galicia serio. En canto a enmenda do BNG, ven a complementar a nosa proposta, polo tanto é aceptada como adenda. Gracias, señor diputado. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Gracias, señor vicepresidente. Bos días a todos. Eu creo que a moción que presentou o Partido Socialista merece un estudio e merece un debate, e no momento que acepta a emenda que presentou o BNG abre un debate moito distinto. Eu recórdolle, señor portavoz do Goberno, que esta emenda o Partido Popular presentou unha PNL o día 6 de xuño no Parlamento de Galicia que contou ca súa abstención para que saíra adiante, cada Partido Socialista, e que, cando presentou esta emenda o Bloque Nacionalista Galega, o votou en contra o Partido Popular e o Partido Socialista. Pero, bueno, eu xa sei que a República do Partido Socialista na provincia de Lugo é unha república independente, pero recordarllo por si non o ten, pleno do día 6 de xuño. Eu recórdolle tamén, como usted fai mención na súa moción, que, efectivamente, a Unión Europea ponnos uns deberes ás comunidades autónomas e iso, usted o cita na súa moción, o fai o Reglamento Comunitario, que a disposición 1307 do ano 2007, e o Consello de Europa en outubro de ese mesmo ano. No ano 2007, na Xunta de Galicia, gobernaban o bipartito. Gobernaban ustedes e o Bloque Nacionalista Galego. E tiñan un plazo hasta 2009, que tamén eran goberno, ou sexa, 2007, 2008 e 2009, para cumprir ca obligación da Unión Europea e presentar un plan de transporte de Galicia. Non fixeron nada de nada, nin siquiera se preocuparon, nin un borrador, nin un anteproxecto, nin un mínimo estudio. E me imagino que no 2009, cando foron as eleccións autonómicas 1 de marzo, debían pensar en seguir gobernando, co cual algo deberían feito, porque recórdolle que foi a primeira vez nunha comunidade autónoma donde o goberno perde o goberno aos 4 anos de rematar. É dicir, é certo que a Xunta de Galicia nos trae un plan de transporte feito dun xeito precipitado
por a renuncia de empresas públicas que manteñen o servicio a 500 líneas. É certo que o facemos por unha obrigación europea, pero eu creo que a ordenación do mapa de transporte público vai traer múltiples ventaxas para os veciños da provincia. Lonxe da incerteza inicial, cando estas empresas presentaron a súa renuncia, eu creo que vai a servir para unha oportunidade para poder mellorar o transporte público de Galicia. De feito, o novo mapa de transporte da Xunta garante a continuidade de todos os servicios que, ademais, se van a ver moi reforzados. A proposta do Plan de Transporte de Galicia multiplica por 2,5 o número de paradas nos concellos de Lugo. Se antes tiñamos 318 paradas existentes, nese plan de transporte que ahora mesmo está en vigor pasan a 801. Iso é multiplicalo por 2,5. Os autobuses casi van triplicar os quilómetros do percorrido. As rutas que estaban concesionadas eran 500.000 quilómetros e hoxe pasan a ser 1.200.000 quilómetros na nosa provincia, co cual eu creo que é un tema importante. Máis de 100.000 lucenses que antes non o tiñan van ter unha parada a menos de 500 metros do seu fogar. E iso tamén é unha mellora importante que nos trouxe esa necesidade. E, ademais, é un servicio económico e accesible. O transporte escolar sigue o pagando a Xunta de Galicia. Falamos dunha inversión de máis de 120 millóns de euros e eu creo que hai que rentabilizalo. Todos sabemos que moitos autobuses escolares van con 3, con 5, con 2 ou con un neno. E eu creo que podemos compatibilizalo. É un tema que, ademais, recórdolle, o están facendo a práctica totalidade das comunidades de España. Desde logo, si Aragón, si Asturias, si Castilla e León, si Castilla-La Mancha, si Extremadura, que en algunhas delas coido que teñen responsabilidades de goberno. Por tanto, aparte de garantizar o transporte prioritario para todos os alumnos, aparte de aumentar nun 60% os acompañantes que van nese transporte, garantízase todo ese transporte para a xente que queira utilizar que non sean escolares a un precio único de €1,40. Por tanto, eu creo que se trata de optimizar esa gran inversión de máis de 120 millóns de euros que fai a Xunta. Como se consigue isto? Primeiro, grazas á integración do transporte escolar, que será compartido en algúns puntos e que permite incrementar a cobertura de líneas sobre outras zonas. Os escolares terán blindada a súa praza e a atención das súas necesidades e o servicio será obrigatoriamente sempre cun acompañante. Que pasa? Que é a pregunta que se fixeron moitas veces durante o período non lectivo. Manterase o servicio sempre, nese caso, cando non haxa período lectivo, será un servicio a demanda. Habrá un teléfono operativo as 24 horas do día donde calquer vecillo de calquer parroquia que chame poderá solicitar e sendo concertado o día que necesita, pois en función da cantidad de xente se podrá facer con microbuses ou incluso con servicios de taxi como está previsto. A Xunta manexa uns planes moi concretos para a entrada en vigor do transporte e é que no mes de xuño que estamos invitar as empresas interesadas, as cuales xa lle vou dicir que hai un número moi importante. No mes de xullo, adjudicar o servicio e no mes de agosto, a posta en servicio, porque, efectivamente, estas empresas comunicaron que querían abandonar ese servicio e a Xunta ten que garantizalos. Por lo tanto, non vai haber ninguna perda do servicio, xa que a liña actual continúa vixente ata o mes de agosto e, ademais, no seu caso, se fora preciso, a Xunta de Galicia todavía poder prorrogar, pero non vai ser o caso. Compre lembrar que as empresas de transporte renunciaron elas, nadie lles obrigou a seguir prestando máis de 500 liñas. E a partir de agosto, se isto a Xunta de Galicia non pon medidas encima da mesa, o que vai pasar é o seguinte, é dicir, primeiro, máis de 1.700.000 galegos non van ter transporte. E esa é unha realidade. Pero, ademais, poñemos en perigo os 5.000 postos de traballo que hai. Con este tema, garantízase un por un de cada un dos postos de traballo, porque, como ben usted sabe, e se non digo yo, dicir, teñen a obrigación de subrogar as empresas concesionarias ou todo o personal que estaba nese servicio. E eu creo que esa é unha boa noticia. Por lo tanto, a Xunta garante que o Plan de Transporte Público manterá os postos de traballo no sector ao prever a subrogación de todos e cada un dos traballadores. Ademais, a reordenación das liñas non vai supoñer a supresión de servicios, polo que se descarta a reducción de calquer tipo de emprego. E usted falaba de que fose participativo. Mire, a Xunta de Galicia e a conselleira fixe un traballo moi exhaustivo. Usted dicía ao meu compañeiro e amigo Demetrio que pena que a usted tocara defender isto, que pena que tocara a usted que non goberna. E como non goberna, non se entera que os concellos foron citados 279 concellos de Galicia que tiñan algún cambio ou remodelación nas súas paradas. Houbo máis de 14 reunións por comarcas con todos os concellos. Contrataron seis empresas especializadas que fixeron a pé de colexo, a pé de rúa, a pé de aldea, en Quisas, para ver que podemos facer. Os concellos que todos que alegamos, pois tendo en contra os días de feira,
cando se poñía o sintrón en cada centro médico, foron alegadas. Eu pregúntolle, algún dos concellos do PSOE que presentou alegacións ao plan non lle foron atendidas? Porque eu non sei de que estamos falando. Dicir, mire, se usted ahora mismo acepta, cousa que non fixeron no Parlamento de Galicia, porque en principio estaban de acordo. Isto faise co consenso da FEGAN. A FEGAN deu o seu visto e praza a este plan. O Partido Socialista vota a nosa PNL e rechaza a do Bloque. Rechazar a proposta do Bloque ou aceptala implicaría o que lle está pedindo o Bloque un novo plan de transporte. Se facemos un novo plan de transporte, se o facemos, en agosto as 500 líneas concesionarias paran as súas líneas, co cual usted vai se encargar de que 1.700.000 galegos non teñan transporte. Usted pon en peligro os postos de traballo de 5.000 persoas. E aquí está iso todo garantizado. E que o que facemos é quer diálogo, nós estamos dispostos, a Consellería está, reuniuse con todas e cada unha das AMPAs de Galicia, reuniuse con todas as empresas e federacións do transporte, está intentando sentar na mesa xuntos, porque por separado xa o fixo, a patronal e os sindicatos. E, por tanto, estamos ante un plan que mellora moito o plan de transporte de Galicia e se queda algún fleco, que seguro que queda. Seguro que hai concellos que, mellor, por non fixeron os deberes, non alegaron e non foron recollidas as alegacións, a Xunta de Galicia todavía deixa plazo hasta a contratación para que sigamos enmendando e mellorando. Por tanto, eu propóñolle poder sacar adiante esa moción no plan constructivo. Desde logo, non podemos aceptar a emenda do BNG, porque a emenda do BNG o que nos dice tirar co plan é un novo plan. Con un novo plan non vamos a ningún lado. Hoxe hai 314 empresas que xa lle manifestaron á Xunta de Galicia o seu interés por acudir a esas líneas que as outras decían que non eran rentables, e eu podía asegurar que lexos de acabar cas pequenas empresas, o que se vai favorecer é as pequenas empresas. Estáselle pedindo que formen úteis as pequenas empresas para ir ás grandes líneas de transporte. E vaise adjudicar, dentro do que sean, do que solicitaron en concurso, aquelas empresas de transporte pequenos, porque son as empresas grandes as que nos están facendo unha chantaxe a Galicia, a que están facendo unha chantaxe aos viaxeiros e que nos están facendo unha chantaxe aos seus traballadores para ganar máis. A pregunta é, queremos un transporte para todos ou queremos xente sin transporte e transportistas no paro? Esa é a definición. Eu, por tanto, se usted quere a súa proposta, que dice unha emenda, bueno, pois eu non sei, emendar é cambiar algo, e que nesa emenda que se fagan as reunións necesarias, que se poda volver a escoitar os concellos, as diputacións, as AMPAs, a quen queiras, que xa se fixo, a favor. Se usted acepta a emenda do BNG, co que dice que se reinicie todo o proceso e, por tanto, que en agosto quedemos sin servicio e que sigamos en paro, desde logo vai a ter en contra o voto do Partido Popular. Moitas gracias, presidente. 6 minutos o vocero do BNG. Ben, pois, unha vez xa no medio do debate, posto xa de riba da mesa incluso os antecedentes de por que se chegou a esta situación, os antecedentes que explicou o portavoz do PSOE na exposición da súa moción, nós vamos a centrarnos na valoración política do que isto supón, porque aquí estamos para facer valoracións políticas e para tomar acordos políticos e para tomar decisións políticas, que sempre sale eso por parte das bancadas de enfrente do Partido Popular, que os de aquí estamos facendo política, pois somos deputados provinciais e estamos nun organismo político, non? Bueno, estamos ante un tema de moita trascendencia que non se está xestionando ben desde a Xunta. Lóxicamente, como se dixo antes, que todos os sindicatos e a patronal teñan de acordo en contra dunha decisión da Xunta, creo que dá bastante que pensar. Eu creo que os que van en dirección contraria non son os sindicatos e a patronal, nin as organizacións políticas que defendemos o mismo, ou que neste caso puntual pois estamos na mesma loita. Eu creo que os que van en dirección contraria pola autovía é o coche do Partido Popular, única e exclusivamente, e pensan que os demais van en contra. Non é certo que todos os concellos tuveran posibilidade de alegar. Os concellos enteráronse polo DOGA e enteráronse pola prensa. Moitos deles. Non houbo comunicación, non houbo diálogo, que é o mismo que dixemos no Parlamento, esa proposta que vostedes acaba de dicir, que votaron en contra. Tampouco se consultaron a toda a comunidade escolar, tampouco se consultaron ás AMPAs. E o proxecto non foi presentado polo Goberno no Parlamento. E as veces que se debatiu foi a iniciativa do BNG ou de outros grupos, efectivamente, como dicía antes, da oposición.
Entonces, aquí temos moitísimos sectores implicados, máis aló das cuestións económicas que afecten as propias empresas, sobre todo as pequenas empresas, empresas tradicionales familiares que durante anos pois levan facendo estas liñas, afecta tamén, e a parte dos propios traballadores, afecta tamén o rural. Se estuvo falando nunha moción anterior do rural, e dicía o señor Salgueiro que non todo eran camiños no rural, non, efectivamente, é que non se recorta, como decía o meu compañeiro Ferreiro, solo en camiños no rural, recórtase no transporte, recórtase en sanidade, recórtase en servicios sociais, en moitas cousas, algo que leva o Partido Popular no seu ADN en esta provincia moitísimo, moitísimo máis. Detrás desto, señores do Partido Popular, o que está é un proceso de concentración do sector, un proceso de concentración, como se deu noutros sectores económicos. A lógica do capital que defende o Partido Popular, a lógica da dereita, estáse aplicando aquí, estáse aplicando xustamente nesto. Voulles dar un dato. No último ano, Arriba, que pertenece a unha multinacional alemana, mercou xa 3 empresas galegas. Hai que mirar, Oseña, que o árbol non nos impida ver o bosque, non? Entón, estamos detrás dun problema grandísimo. As empresas grandes, unha vez que se produza esa concentración final, as empresas grandes interesaralles ir recoller a 2 nenos a Cervantes ou a un neno ás Nogais ou a un señor que ten que ir ao centro médico pois en Monterroso ou noutra punta da provincia? Eu creo que non. E aí ese é o problema e ese é o noso medo. Por iso fixemos esa emenda que é a mesma proposta que levamos ao Parlamento, que instar a Xunta de Galicia a desenvolver un novo sistema integral de mobilidade pensado en función das necesidades do noso país e que estea ao servicio da vertebración territorial e a cohesión social. E non nos vale, desde logo, bueno, é que entonces quedaríamos sin transporte xa para o mes de agosto, non. Pero é que o problema é do Partido Popular. O problema ven xa desde o ano 2010, claro. Tuveron 6 anos hasta que no ano 2016, en marzo de 2016, o Tribunal Supremo anulou as concesións de transporte público aprobadas polo Xunta no ano 2010. Tuveron 6 anos aí, 6 anos, a ver se escapaba o problema. E, desde logo, non nos vale a disculpa do bipartito, porque saliu outra vez e levamos 10 anos, non? Ou cerca de 10 anos, xa co do bipartito. Non sei se un día aos seus netos lle seguirá contando o do bipartito, en vez de contarlle o conto do lobo que comía os cabritiños, ao mellor lles conta tamén o do bipartito, un pouquiño máis de seriedade, que hai casi 10 anos que non hai o goberno bipartito, do que eu e o meu compañeiro Ferreiro e todos os militantes do BNG estamos moi orgullosos e da preocupación que o goberno bipartito, en este caso as consellerías relacionadas co medio rural, pois levaron a cabo. 3 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias. A verdade é que para debatir o señor Larmesto casi fan falta 2 turnos, un para desmentir as mentiras que conta e outro para centrarse no argumentario da proposta concreta. Mire, apelou vostede ao bipartito, como decía agora o voceiro do BNG. Eu non sei se me falla moito a memoria, pero creo que vostedes que agora sosteñen a multiplicación do número de paradas, a multiplicación dos quilómetros, nunha medida que é que o transporte de escolares sexa compatible co transporte de viaxeiros, cando o bipartito, en vista da resolución europea, fala de que ten que reformular o plan de transportes de Galicia e introduce ese elemento no debate como posible novidade de mellora do servicio de transporte, o señor Feijóo, se non me equivoco, dicía, pero que é eso? Eso é cousa de tolos, un problema sanitario terrible. E hoxe, 10 anos despois, veñen coa solución esa. Porque de aí é de onde salen a multiplicación do número de quilómetros
e a multiplicación do número de paradas, da implementación do transporte escolar como transporte de viaxeiros, pero non hai máis comunicacións entre concellos, non hai máis comunicacións dos concellos coa capitalidade da provincia. Eso non é certo. E o gran problema de comunicación que teñen os veciños non é para ir da súa casa á capitalidade do seu concello, é para ir da súa casa a Lugo a facer trámites en Hacienda, ou ir ao hospital, ou ir a Monforte, os do Partido Xudicial de Monforte, a unha cuestión xudicial, ou a comisaría, ou a facer os trámites que lles corresponde a facer na cabeceira de comarca. Entón, eso é mentira, é mentira. Desde o ano 2009 ou así, que teñen vostedes responsabilidade de goberno, 7 anos en poñerse en traballar no plan de transporte público de Galicia. E non tuveron a vontade. Forzáronos a renuncia das empresas a prestar o servicio, porque querían obligalos a prestalo tamén de xeito deficitario. Eso é a verdade. E agora aproveitan do 2017 ao 2019 non para prorrogar e elaborar un plan de transporte serio, riguroso, participativo e que atenda á actualidade. Aproveitan ese puente nunha situación de emerxencia para planificar a cousa como lles convén. Non sacan un concurso, vostede o dixo, vanse invitar as empresas. Vanse invitar as empresas. Non todas van a concurrir, van a participar das que sean invitadas. E as que non sean invitadas quedan fora. E no ano 2019 ou 20, cando haxa un concurso, existirán ou non existirán para concurrir á licitación dese concurso. E vostede que foi o proceso máis participativo do mundo. Hai concellos que non se lle atenderon as súas reclamacións. Dígallo aos veciños de Alfoz, se foi atendida ou non foi atendida. Hai concellos que ainda non recibiron hoxe a enquisa para facer as súas aportacións ao plan de transporte ou este proxecto de transporte público de Galicia. Non o hai, pero, bueno, poderían haberlo feito. Poderíase haber tido en conta a opinión da comunidade escolar. Tivos en conta no diseño este, se os veciños cando chegan ao colexio ainda non saliu o autobús para Lugo ou para Monforte ou xa saliu hai unha hora, porque pouca cousa vai a solucionarse así. Pouca cousa vai a solucionarse así. O transporte, a demanda, bueno, vale, está moi ben, pero é nada máis para facer estadística. Multiplican as paradas e multiplican os quilómetros con eso, contando os que fai o recorrido do transporte escolar. Van a ter estabilidade todas esas liñas ou van a mudar tamén en función de onde haxa nenos e onde non haxa nenos? Porque o que vexo na maioría dos concellos é que hai paradas de autobús escolar que, porque medran os nenos, van a desaparecer e modifícanse as rutas. Iso permite a unha persona planificar vivir nun sitio porque vai a ter unha parada de autobús cerca? Non, porque a pode ter hoxe e dentro de 2 anos que o mozo pois vai á universidade ou empece a traballar ou se desplace a outro lado, non a vai a ter. Ou vanse a manter as rutas de todo eso. Todas as rutas de transporte escolar coa implementación do transporte de viaxeiros, consiguen chegar dende a recollida do primeiro neno ata que o deixan diante da porta da escola en menos de 1 hora? Non sei se iso está previsto, pero é un dato importante, porque creo que se fai gala deso, de que ningún neno está a máis dunha hora de distancia do seu centro escolar. Galicia perde 578 rutas ou liñas de Galicia, 364 na provincia de Lugo. Dúcias de empresas en risco. É verdade. Dúcias de empresas en risco por ese modelo de invitación, que veremos o resultado que ten. Que veremos o resultado que ten. É dicir, é que vostede o anuncia, obligámolas a facer rutes, porque se non fan rutes non poden vir. É que cada empresa ten a súa idiosincrasia, ten as súas necesidades. É dicir, fagamos un plan de transporte que aglutine e acomode a necesidade de todos os estratos da sociedade que participan en el. E
podemos facelo ben, porque poden prorrogarla hasta 2019. Tamén o dixo vostede, non o estou inventando eu. Poden prorrogarla hasta 2019. De feito, vostede anunciaba que aqueles que non consigan solucionar con este planteamento que teñen vostedes o prorrogarán. Fagan un traballo serio e para 2019 teñamos preparado un concurso de concesións que atenda á realidade do territorio e ás necesidades nosas e dos nosos veciños, que é o que planteamos o Grupo Provincial Socialista, que se enmende o Plan de Transporte de Galicia establecendo un proceso participativo presencial, porque non é o mismo que Láncara e Sarria, por exemplo, ou Mondoñedo e Abadín, ou Begonte e Guitiriz, manden unha enquisa cuberta que ali, participando, se pode dicir, oye, é que estas parroquias poden enlazar con aquela ou esta ou daquela maneira. Iso é o que lles pedimos, é traballar moito, pero é traballar por unha cousa que, además, vai ter unha vixencia durante moitos anos e que é fundamental para o desenvolvemento da sociedade e para o desenvolvemento das persoas e para que poidan facer a súa vida. Por iso, non vexo que teña, non ten nada de agresivo nin de lesivo esta proposta para poder ser aprobada por unanimidade. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Eu a pregunta que lle facía era moi concreta. É dicir, o BNG acaba de presentar unha emenda. Eu que lle pregunto é se acepta ou non. A súa proposta di unha cousa. Dice un plan de transporte que a Xunta de Galicia ten, poder emendalo na medida en que se abra a unhas mesas de diálogo onde concellos, diputacións e quen usted queira poda falar. O BNG, o que lle dice en 2 líneas, eso sí, pero dicelle un novo sistema, dicelle paralizar. Eu, para poder seguir, o que lle pido é que me diga se acepta ou non. É dicir, eu digolle que a súa proposta eu creo que pode ser falable e nos términos chegar a un acordo, porque ao final é iso, e a outro que dice deixar en agosto a 1.700.000 viaxeiros sin transporte e deixar a 5.000 empregados nunha folga perpetua ou no paro. Eu que lle estou dicindo é se hai emenda ou non hai emenda. Se non hai emenda, seguimos falando, e se acepta esa emenda, pois eu xa lle adianto o voto negativo do Partido Popular, porque, desde logo, nós non vamos estar da man de 3 empresas que queren un monopolio en Galicia, ou que non vamos estar da man do que dizo BNG, que las empresas grandes, non vamos estar da man das empresas pequenas para que collan esas rutas todas e para que, además, se podan manter os servicios. Por lo tanto, eu creo que é necesario que se manifeste se temos emenda ou non. Unha proposta é abrir o diálogo, o Plan de Transporte de Galicia, en eso estamos, porque creo que se pode mellorar todo e, por tanto, falar. E outra cousa é paralizalo e deixar unha situación caótica. Hai un abandono de 500 líneas e o Goberno ten que dar unha resposta. Por tanto, eu creo que ou non entendeu ou se quixo ir por onde fora. A resposta é moi clara. Hai emenda ou non hai emenda? Gracias. Contestarei, presidente, unha vez que mo aclare se hai emenda ou non. Eu creo que podo aclarar bastante o tema. A ver... Eu decide que, se usted acepta esa emenda, o debate e o voto do... E se usted non acepta esa emenda, pois podremos chegar a un punto de acordo para facer unha proposta conxunta. Eu que lle estou dicindo así de claro. O bloco que lle... Vamos a ver, a emenda presentou no Bloque Nacionalista Galego e algo terá que dicir a respecto da emenda. E voulle aclarar unha cousa ao señor Armesto. Aínda que fora unha emenda de sustitución e me aceptaran, e aínda que se aprobara por unanimidade, usted cree que se vai suspender o transporte por aprobar esta moción na Diputación? Home, séñame un pouco máis serio, séñame un pouco máis serio. Eu parto da base que cando tomo un acordo intento defendelo. Se eu tomamos un acordo aquí, intentaremos... Vamos a ver. Estou no uso da palabra. A usted este problema, esta moción causalle problema ao PP. Trata de desviar a atención para un lado e para outro. Non nos líe. Eu creo que a emenda nosa é seria. Os donos da emenda somos nós. O dono da moción é o Partido Socialista. El dirá se acepta ou non. Eu na primeira intervención entendínlle que aceptaba. Se ustedes non se queren sumar a esa moción do PSOE con esa emenda de engade que sumamos nós, o problema é de todos ustedes. O problema é do Partido Popular.
Non é de quen presentou a moción nin de quen fai a emenda, que parece ser o que quere conseguir vostede é que o Partido Socialista e o Bloque pois se líen agora aquí a discutir ou pidan un receso a ver que fan con iso, non? Desde logo, xa lle anticipo que iso non vai ser. Liar a cousa, non? Vamos a falar do que estuvemos falando e facer unhas pequenas aclaracións, despois usted votará o que mellor lle veña en gana, ou votará o que lle mandaron votar, porque eu sempre digo que cando non hai argumentos hai que tirar do argumentario. E usted tirou do argumentario da conselleira para defender o indefendible, algo que lle pasou ao señor Demetrio tamén hai un cacho. Iso, desde logo, que lle pasa ao Partido Popular de Lugo, cando, claro, ontes van sacar unha foto todos xuntos para decir que el Partido Popular está unido en la defensa de Lugo. E ben sabemos o que está pasando estes días por aquí, e ben sabemos o que fai a Xunta coa provincia de Lugo, como vimos en todas as mocións que vimos de debatir agora. Non quería pasar por alto tamén un dato un pouco anecdótico. En días pasados, o delegado territorial dixo que non se preocuparan en Alfoz, en Valadouro, que iban quedar como estaban, que non iban ter ningún problema. Claro, estaban sin transporte, e van quedar sin transporte. Iso é o resumen do que está facendo o Partido Popular co plan de transporte, intentando marear, intentando non afrontar os problemas. E, efectivamente, a emenda que presentamos nosotros de desenvolver un novo sistema integral de mobilidade pensado en función das necesidades do noso país, desde logo que é básico. Pero xa digo, aunque se tome este acordo, a xente vai ter transporte durante o mes de agosto, non como quixo dicir vostede. E outro dato para rematar. Hai liñas deficitarias, claro que hai liñas deficitarias no transporte do rural, pero se entendemos como un servicio público, home, en cantas cidades o transporte público non é deficitario? Hai moitas cidades onde é deficitario tamén, e desde o Concello, pois axuda, porque hai que manter ese servizo. Pois outro tanto é o que tenen que facer vostedes no rural, manter as liñas de transporte. Esas liñas de transporte polos sitios difíciles que non queren naide, hai que axudalas desde as institucións públicas, pois haberá que axudalas desde as institucións públicas nun proceso pois transparente e reglado para que a xente poida seguir vivindo no rural. Iso é unha forma de axudar ao rural. Ben, un minuto vocero do Goberno. Pode contestar a se acepta a emenda ou non. Damos outro minuto despois ao diputado do Partido Popular. Moi ben, a verdade é que na primeira intervención creo que quedou claro que se admitía a emenda presentada polo BNG respecto a esta proposta de acordo, co cal non corresponde máis debate sobre ela, moito menos o que parecía a intención do Grupo Provincial Popular de, se non se aceptaba esa emenda, facer outra emenda ou algo así dixo, de que nos poñamos de acordo en non sei que. Pódense presentar as emendas como teñen presentado os membros do BNG e estudianse. Acéptase porque se entende que é perfectamente complementaria a que facemos. Nos pedimos enmendar o Plan de Transporte de Galicia se realmente se enmenda e se vostedes teñen esa vocación de enmendalo, como parece que din, de aí emanará un plan de transporte diferente, que non deixa de ser un novo plan de transporte adaptado á realidade actual. Por iso entendemos que é perfectamente compatible e ademais, moi necesario, porque o que non podemos é aprobar un plan de transporte público que as zonas desfavorecidas as faga máis desfavorecidas, que aqueles usuarios ou veciños que teñen problemas de comunicación, de mobilidade entre distintos espazos, que teñan maiores problemas, o que dicía moi importante o tema da duración dos traxectos dos transportes escolares. Por iso, mantemos a proposta no sentido inicial e aceptamos esa enmenda do BNG que ven a complementala. Si quere dicir algo. Gracias, presidente, por ese minuto final. Eu lamentar, eu sempre oín que o Partido Socialista en España, dependendo dos territorios, tiña distintas posicións. Eu que non sabía que tamén as tiña dentro de Galicia. Eu creo que hoxe o Partido Socialista, aceptando esa emenda que o 6 de xuño
fai 20 días votou en contra no Parlamento de Galicia, deixa bastante de lado os seus diputados e, ademais, deixa o presidente da CEGAN tamén do seu partido. Eu lamentar que ustedes propoñan unha proposta para paralizar o transporte de Galicia, un transporte que, aparte do que xa dixen que había mellorado, incrementa tamén os alumnos de por primeira vez de FP e de bacharelato que terían transporte público dentro deste plan de Galicia e, por tanto, eu creo que diálogo sí, a Xunta de Galicia e o Partido Popular vamos ter a man tendida con AMPAs, con asociacións, con transportistas para poder mellorar e, por suposto, cos concellos este plan, pero eu creo que perden hoxe unha oportunidade magnífica de poder sacar unha proposta que, partindo de que había un plan, o melloráramos e o fortalecéramos, en cambio, usted tira ao monte e o que prefiere é, de alguna maneira, paralizar o plan de transporte de Galicia. Gracias, presidente, por ese minuto. Ben, unha vez debatido, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Sétimo punto. Sétimo, proposición do Grupo Provincial do BNG para que a Deputación habilite unha liña de axudas para os concellos que leven adiante un plan de conciliación da vida laboral e familiar. 6 minutos o vocero do BNG. Máis servizos para o rural. Hoxe temos casi o monográfico, non? Ben, eu creo que, independentemente do que pense cada un sobre esta proposta, todos estamos de acordo que nos tempos de hoxe un dos problemas máis grandes aos que nos enfrentamos os traballadores e traballadoras é poder conciliar, non? Poder armonizar o que é o noso traballo, o noso mundo laboral e, ao mesmo tempo, tamén a nosa familia, ben seña, cuidar dos nosos nenos ou nenas ou tamén, hoxe tamén ten moita importancia, o que é o cuidado das persoas maiores, non? Ambas as dúas cousas, en moitos casos, é difícil de armonizar. E moito máis, pois neste momento, desde que se impuxo desta maneira o neoliberalismo e a baixada sistemática do poder adquisitivo dos salarios, o que obriga para unha familia poder que teña fillos, que obriga na práctica, na maior parte dos casos, a que teñan que entrar obrigatoriamente 2 salarios en cada familia para poder ter un nivel de vida aceptable. Se eso lle sumamos a evolución do que é o mercado laboral nos últimos anos, incluído varias reformas dos últimos gobernos que houbo, pois a precariedade laboral os salarios miserentos están á orden do día, sobre todo na xente máis moza, sobre todo naquela xente que precisamente tería que ter eses fillos e esas fillas que lle dera continuidade á nosa sociedade cara ao futuro, non? Cousa que neste momento está en serio risco. Claro, o problema está servido, non? Por unha banda, unha vez que se acaban as cativas baixas de maternidade e paternidade, e, sobre todo, en canto acaban o que son as garderías, se incorpora un ao mundo laboral, dados eses salarios baixos, é moi complicado, en moitos casos, poder pagarlle a unha terceira persoa que poida cuidar a eses nenos ou nenas. E tamén, debido a eses baixos ingresos, tamén é moi difícil, en moitos casos, pagar os servizos de empresas privadas que fagan ese traballo. Co cal, a solución que queda son dúas, basicamente. Ou ben acudir ás reduccións de xornada que a lei contempla, pero que non se pode facer en moitos casos, insisto, debido aos baixos salarios que non permiten esa reducción proporcional do que son os salarios, ou incluso porque moitas empresas, por moito dereito legal que teñas, levaría consigo automáticamente o despedimento da persoa que o pide, por desgraza, ainda sigue ocorrendo ese a miúdo, e a segunda vía que queda en moitos casos é tirar dos avós e das avoas. Medio moi utilizado, que usamos moitos e moitas, pero que tamén, por as circunstancias que seña, en moitos casos non é posible. Hoxe falamos aquí de servicios no rural, falamos na cuestión dos camiños, falamos na cuestión do transporte, e agora estamos falando no que é a conciliación da vida familiar e laboral, tamén, sobre todo, no ámbito rural, onde todos estes problemas que acabo de describir agora se multiplican dun xeito importantísimo cando estamos falando dun concello de configuración rural. E máis,
Unha parella que teña fillos ou fillas, que non teña avós con quen deixalos, que non teña servicio de conciliación despois da gardería para poder deixalos fora do que é o horario laboral, en moitos casos, e eu aseguro-vos que coñezo algún caso, víronse obrigados a cambiar de residencia precisamente porque lles era completamente imposible combinar o seu traballo co feito de cuidar aos seus nenos e nenas. Estou deixando a parte o que é o cuidado de maiores, que tamén daría para falar largo e tendido do asunto. A nós parecenos prioritario, importantísimo, e xo dixen antes na outra moción que defendín, que neste momento non podemos permitirnos o luxo de que se perda ni un sola persoa no que é os concellos do rural, non podemos permitirnos que ningunha parella deixe un concello, teña que cambiarse de residencia para outro máis de configuración máis urbana porque non teña os servicios que necesita para poder vivir, e nesa liña é no que vai esta proposta. Aproveitando que, ainda que xa non en todos por desgraza, pero que na maioría dos concellos existen instalacións educativas públicas xa perfectamente habilitadas e homologadas para poder levar a cabo ese servicio de conciliación fora do horario escolar, e aproveitando que neses centros escolares de primaria os concellos teñen responsabilidade, por así decirlo, tanto en cuestións de persoal como en cuestións de mantemento, pois a proposta vai que desde a Diputación, xa que ninguna outra administración se preocupa por facelo, se habiliten líneas de axuda para aqueles concellos que ou ben xa teñen ese servicio, que algúns hai, ou ben aqueles que queiran instaurar este servicio de conciliación, insisto, para os días non lectivos e para o horario no horario laboral que non se corresponde co horario lectivo para nenos, lóxicamente, que están nese rango de idade. Parécenos fundamental este tipo de servicios, insisto, para, eu xa non digo avanzar, ou mellorar a vertebración territorial do país, neste caso da provincia, senón cando menos para intentar que non siga a desaparecer a xente dos nosos concellos rurais. Eu gustaríame, eu penso que é unha proposta constructiva que podía contar ca anonimidade do pleno, pero, bueno, en todo caso, someto a debate e a consideración polo resto de grupos. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bo día. Moitas gracias, señor presidente. Señor Ferreiro, pareceme moi ben todo o que acaba de argumentar. Prioritario e importantísimo coidar a poboación no entorno rural e potenciar aqueles recursos para evitar que as familias se vayan do rural en busca de mellores servicios para a conciliación. Mire, non sei se recorda vostede, pasaron 5 meses, día arriba, día abaixo, dende que o Grupo do Partido Popular presentara neste Salón de Plenos unha iniciativa para fomentar a natalidade, e nesa iniciativa incluíase unha das medidas na que se reflexaba exactamente o que vostede hoxe pide nesta proposición. Naquel momento, señor Ferreiro, en contra do que hoxe pide, paradóxicamente, do que hoxe pide, vostedes votaron en contra. Votaron en contra, supoño, que porque a proposta viña do Partido Popular. Para xustificalo, optaron pola vía fácil a que sempre recurren na bancada que temos enfrente, que era botarlle a culpa do problema da despoboación do rural ao Partido Popular. En todo caso, eu vou a facer un exercicio de reflexión e agradecer, de alguna maneira, que vostede recapacitara e que agora, a través desta proposta que quere facer súa, veña a recoñecer que non estábamos desacertados cando pedíamos no pleno de xaneiro, no segundo punto da nosa iniciativa, que leo textualmente, colaboración económica cos concellos da provincia que conten con unha poboación inferior a menos de 20.000 habitantes e que desenvolvan iniciativas dirixidas a facilitar a conciliación da vida familiar e laboral. Xa me dirá cal era a diferencia daquela proposición e da que presenta hoxe vostede. A única diferencia, señor Ferreiro, voulle a dicir eu, era a ratio de habitantes, que vostede a fixa en menos de 50.000 habitantes e nosotros fixamos en concellos de menos de 20.000. máis que nada porque na provincia de Lugo, concellos de máis de 20.000 habitantes
Soamente, de momento que eu sepa, hai un que pasa bastante dos 50.000 e que é o Concello de Lugo. Eu supoño que ao mellor o subconsciente lle puido traicionar pensando no Concello no que vostede é concelleiro, que nos últimos anos medrou en poboación e puido, de alguma maneira, pensar que chegaría aos 50.000 habitantes, que todo está por ver, dado como coida a poboación e como está a incrementar esas políticas de conciliación. Mire, as políticas do Partido Popular en materia de conciliación, que vostede di que non se está facendo dende outras administracións, pois, mal que lle pese, hai moitos concellos que son un exemplo a seguir do Partido Popular e non temos que ir moi lexos para ver a implicación real que se manifesta con feitos, non con boas palabras, nin con declaracións de intencións. Para mostra un botón. Voulle falar do Concello, además, do que vostede coñece moi ben. O Concello de Outeiro de Rei, con permiso do alcalde que está aquí, no que se instalaron, como saberá, moitas familias xóvenes que valoran de forma moi positiva e que apostan de maneira moi positiva na aposta que en materia de conciliación está a facer o Goberno deste Concello, con servicios e con recursos de apoio ás familias e de apoio á conciliación, con un horario moi amplio, como sabe vostede, que non lle teño nada que decir, de 8 da mañá a 8 da tarde, atendendo a uns 50 nenos e sin apoio de outras administracións, algo que tamén é a ter en conta. Son exemplos que veñen, de alguma maneira, a desmontar o que vostede dice e vostede decía no mes de xaneiro de que as políticas do Partido Popular non pensaban na conciliación. Eu non sei se vostede pode falar de outros concellos de esquerdas que teñan a disposición da cidadanía recursos e medidas como as que este concello do que acabo de falar presta para favorecer a conciliación. Dito isto, eu xa lle adianto que imos a apoiar esta iniciativa, imos a votala a favor, pero sin esquecer que hai un acordo plenario para o fomento da natalidade e para favorecer a conciliación da vida familiar e laboral, presentado por unha iniciativa a instancias do Partido Popular a que vostedes, señores do BNG, votaron en contra no seu día xunto cos deputados socialistas. En todo caso, unha iniciativa que está aprobada en acordo plenario e, polo tanto, recordarlle ao señor presidente a importancia desa iniciativa e que, como acordo plenario, terá obligado o cumplimento como todos os demais. Lembrolle eso porque esta iniciativa que agora imos a aprobar recalca a necesidade de apoiar aos concellos nas actuacións en materia de natalidade, de apoio á familia e, por suposto, de conciliación. Polo tanto, o noso voto irá a favor, pero irá en honor á coherencia que vostedes carecen. Gracias. 3 minutos o vocero do BNG. Perdón, do PSOE. 6 minutos o PSOE, perdón. Tiña mal apuntado. 6 minutos o vocero do Partido Popular, do PSOE, estou liado xa. Moitas gracias, señor presidente. Todos estamos de acordo en que a conciliación é un necesario instrumento para o desenvolvemento da sociedade, mentres non sexamos capaces de avanzar nas modificacións legislativas que permitan que a relación entre a vida familiar e a vida laboral sexa máis fácil que o está sendo agora. Se avanzásemos en ese eido, pois quizáis non tuvésemos que poñer tanta implicación ou tanta preocupación sobre a dotación e o fortalecemento ou a maior intensificación destes servicios. É verdade que este debate, non só en torno a conciliación, senón en xeral, lévanos a outro debate que é o do plano competencial, o de quen ten as responsabilidades, e tamén nos pon de manifesto, como sempre, a vital importancia da administración local sobre a que agora todo o mundo volcamos a responsabilidade de dar a solución axeitada ás necesidades dos cidadáns. É verdade que a modificación da Lei de Bases de Réxime Local, aprobada no ano 2013, cunha amplia contestación dos concellos,
eu non atopo en ela o reflexo do servicio municipal básico ou principal ou da competencia na prestación deste servicio para os concellos pequenos, que son os que hai na provincia de Lugo. Pois o Concello de Lugo parece ser que está de acordo o BNG e o PP en deixalo fora das políticas da Diputación. É verdade que a contrarreforma que aproba o Goberno da Xunta, que aproba aquí o señor Feijóo, é dicir que aqueles que se estaban prestando, que se siguen prestando, pero non di moita cousa, ou basicamente nada, de cara aos novos. Co cal, eu entendo que nunha interpretación estricta da normativa básica e tamén autonómica do réxime local, pois hasta sería cuestionable que hoxe os concellos de pequenas dimensións pudesen atender ese servicio. Si reside a competencia, por exemplo, na administración autonómica, que debería articulala, e que deberíamos pelear porque o articule, porque, tendo ese ámbito autonómico, serviría tamén de garante para que en todo o territorio, independentemente de que esteña máis cerca do mar ou menos, de que esteña máis poblado ou menos, pois exista a posibilidade de conciliar con facilidade e con utilidade a vida persoal e a vida laboral. É verdade que me sorprende un pouco esta proposta por parte do Bloque Nacionalista Galego, o partido que ven anunciando reiteradamente que quere que as diputacións se constriñan as súas competencias propias, entre as que non está, dende logo, o impulso do servicio de gardería ou de atención de nenos en horario laboral dos pais. Pero non implica por eso que non poida facelo. Tampouco ninguén lle impediu a ningún concello, a través do Plan Único, solicitar investimentos para a construcción ou a posta en marcha de centros, de espazos, de edificios ou locais nos que desenvolver esta actividade, como para a adquisición do equipamento mobiliario necesario, perfectamente asumible e encardinable dentro dos investimentos do Plan Único. Como tampouco existía ningún tipo de limitación para que calquera dos concellos da provincia de Lugo, con cargo á partida de emprego que se habilita no Plan Único da Diputación, puidesen haber solicitado traballadores técnicos de atención á infancia, auxiliares ou mestres, o que considerasen oportuno para a prestación do seu servicio. Co cal podemos entender que este cometido está cumplido por parte da Deputación de Lugo e que, nese respecto do Plan Único a autonomía local dos concellos, puideron perfectamente habelo solicitado. É verdade que non sei agora en concreto se o solicitou algún ou non. Pero esa é a realidade. E a realidade é tamén que a Deputación de Lugo saque unha liña de axudas inconcretas nun momento de constricción económica dos orzamentos da propia Diputación, nun momento de falta de pouca claridade competencial e de financiación local dos concellos, tampouco ten por que significar que se faga un grande servicio. Polo tanto, eu creo que a proposta, ten lógica, ten lógica en que é unha necesidade que hai. Non sabemos que concellos quererían ascribirse ou non, non sabemos tampouco que criterios se queren seguir para que poida ser asumible esa liña de financiación ou esa liña de axudas destinadas aos concellos. Pero, é unha cuestión que se pode estudiar, pero eu insisto en que ten que quedar de manifesto que eso a ningún concello se lle impediu que actuase en este sentido con cargo ao Plan Único da Deputación e tampouco se lle impide a quen ten as competencias exercelas, habilitalas e impulsalas en toda a provincia de Lugo, que sería
o mellor, en vez de andar chamando hoxe galiña azul e mañán pita blanca ou unha cousa ou outra, ou que se son casas nido ou se son guarderías, habilitar un sistema autonómico, é dicir, que iguale, que millore, e que equipare, e que seas de Friol, de Outeiro de Rei, de Abadín ou de Sober, que saibas que vas a ter unhas posibilidades de conciliación, aparte de non cesar no empeño de, a través da legislación estatal en materia de traballo, de perseguir que a conciliación sexa un dereito garantido e que as relacións e os modelos de prestación do traballo leven consigo a conciliación familiar, non a necesidade de estar buscando instrumentos que palien esa ausencia de normativa específica e a ausencia de non atender a ordenación do traballo á realidade que ten a nosa cidadanía. 3 minutos o vocero do BNG. Bueno, empezando polo final, é certa a postura que o BNG ven mantendo e seguirá mantendo de que as diputacións non teñen sentido no día de hoxe, é unha postura clara. Agora tamén é claro que seguiremos dicindo, e esta proposta vai dentro dese programa, por chamarlle así, que continuará no futuro, así que podemos chamar algo así como que mentes que existan, cando menos que servan para algo, non? E apareceme que servir para conseguir axudar a fixar población rural, que sería servir para algo. E máis, creo que xa dixen na exposición inicial que había que facelo porque había outras administracións que debendo facer non o facían, co cal, insisto, xa que existe, polo menos que bote unha man neso. E que se nos fiamos do que as competencias da Diputación, vamos, canto gasta a Diputación, canto gastou en residencias, por exemplo, que creo que non debera ser competencia da Diputación, ou o propio SAF, que ten que facerse cargo porque a Xunta escapa da súa responsabilidade, non? E tuvo que verse obligada a Diputación a entrar a sustituíla, non? Eu teño claro que isto non debera facelo a Diputación, é certo, pero non hai que non faga. Os concellos, moitos deles, non poden, ou se o fan, teñen que retraer ese diñeiro de outras cousas que tamén son necesarias. Co cal, mentres que exista a Diputación e teña orzamento, polo menos, que sirva para algo e se usen os orzamentos para cousas concretas. É certo, e aquí o meu alcalde sabio, que nunca lle critiquei este servizo que hai en Outeiro de Rei. Podemos falar, se é un debate que teríamos que ter no propio Concello, non aquí, a motivación que ten ou por que se fai. Desde logo non é porque expuxen eu aquí. Pero, bueno, é un debate que é noso, que non é da Diputación. Para min, a referencia, en todo caso, é o servicio que teñen instaurado en colaboración cos pais en Ribadeo ou que van a facer por próximo curso na Pobra do Brollón. Ese que son referencias, para min, concretas, servicios que tamén o do Outeiro tamén funciona ben, ou temos resultado polo menos, que si son referencias para nós. Eu, cando falou de que trouxeran algo parecido aquí e o BNG votara en contra, que me chirriou tanto, que nin o lembraba, pero que olvidouse de dicir o máis importante. E que esa era unha medida que viña nun paquete onde propoñían darlle unha limosna a aquelas parellas que se decidiran a ter un fillo. Como a soubera, e falouse, agora sí que o lembro, se falou aquí neste pleno, se que podría haber algunha parella que porque a Diputación lle dera uns cuantos euros pudera chegar a ter fillos ou non ter fillos, e que manda leche. Recordo ese debate perfectamente, donde no medio iba que se artellen medidas de conciliación da vida familiar. Desde logo, non era para nada motivado polo que aquí expuxen hoxe, nin de lonxe era esa a motivación, e, dende logo, tal como planteaban, era unha cuestión de libro que tiña que facerse cargo a Xunta de Galicia, que ten a responsabilidade da natalidade. Era unha moción que iba, como era, para que a Diputación participara nos programas de fomento da natalidade ou algo así. O sea, nada que ver ca cuestión concreta e clarita que estamos expoñendo aquí, e, sobre todo, ca motivación que aquí expuxen na primeira miña intervención, non? Vamos, é que é clarísimo, que parecíame tan extraño, mas fai 5 meses, que propoñendo algo parecido ao que aquí estamos expoñendo. O BNG a votar en contra, é que non mo creía, estivemos mirando, mas puido verlo perfectamente, buscando a ver que era, porque a mí ni me sonaba. Claro, aquí iba no medio de outro paquete que non tiña sentido sin ton ni son. Vamos, é que era un cachondeo, por decirlo de unha maneira, non? En todo caso, eso non quere dicir, bueno, non é serio pensar que a natalidade se arregla dándolle unha limosna ás parellas que decidan ter fillos. Eso non é serio.
E usted é unha persoa razonable que entende ben o que se lle dice e sabe perfectamente que é verdad. O sea, ninguna parella con sentido común hoxe decide ter un fillo simplemente porque unha administración, neste caso a Diputación, lle vai a dar unha cantidade económica que aparte non podría ser moi importante dada o propio orzamento da Diputación. Iso non é serio. Se queremos solucionar a natalidade é outro tipo de programas que incluso por desgraza se escapan das posibilidades que pode ter a Diputación de leválos adiante ou, lóxicamente, moito máis aínda os concellos. Aquí estamos falando dunha proposta que axudará a fixar población rural e, sobre todo, como insisto moito, que é a cuestión a que a población rural non se marche para outros lugares que as súas familias, porque senón non podrían conciliar esa vida familiar ca súa vida laboral. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Non sei se aplaudirlle, mire, porque que vostede, vamos, vende pañuelos a que non ten moco, si quere, vamos, que non... Vostede está falando, criticando a nosa proposta, cando a nosa proposta era un plan, incluía diferentes medidas, e a segunda medida dese plan, a segunda, era exactamente o que vostede hoxe propón. Polo tanto, votamos en coherencia a favor da súa proposta sin esquecer que hai un acordo plenario aprobado sen o seu voto. Eu lamento que agora vostede teña que recurrir non sei a que. É verdade que vostede, porque eu tamén repasei esa sesión plenaria, e vostede, e máis os compañeiros socialistas, soamente se fixaron no tema de axudas a familias para fomentar a natalidade. Soamente se fixaron en eso porque era o que políticamente a vostedes lles interesaba de alguna maneira para posicionarse e votar en contra. Pero é que non me pode decir que é un cachondeo ou que é de vergonza, porque de vergonza é vir aquí con unha proposta que ia nese paquete que era a nosa proposta e agora vir a decir que iso é o que vai a solucionar o problema de que non se vaya a poboación do rural. É que vamos, mire, ten moita cara, eu non lle pensaba que tuvera tanta cara. E máis vir a decir que é porque outras administracións non o están a facer. É que lle podo decir unha rataíla de medidas que a Xunta de Galicia ten para fomentar a natalidade, para axudar as familias, cousa que outros gobernos non fixeron. Por poñerlle algún exemplo, 120 millóns de euros para programas de familia, para programas de infancia e de demografía, novas escolas infantís, diferentes bonos, bono coidado, bono concilia, etc. É igual, porque estoulle falando e vostede non escoita, só escoita o que quere, despois vai votar, ao mellor se confunde na votación, teña un pouco de cuidado nese sentido. Mire, señor Santos, hoxe vostede falou moito. Cando alguén fala moito, corre o risco de que en algún momento que está escoitando perda a atención. Non porque non queira atender, sino porque chega un momento que, bueno, pois, aún lle fallan as forzas para seguir atendendo. E hoxe vostede falou moito e a min cústame recoñecelo, pero custoume manterme atenta a todo. Falou moito e eu pouco lle saquei en claro, salvo que hoxe vostede a proposta do Bloque Nacionalista lle viu lóxica. Naquel momento, a do Partido Popular, lamento, non lle viu lóxica. E hoxe di que é unha situación que se podería estudiar. Mire, non lle é unha situación que se podería estudiar. É unha situación na que a Diputación ten a obriga de cumplir porque é un acordo plenario aprobado pola maioría dos deputados que estamos aquí. Non cos seus votos e non cos do BNG, pero é un acordo plenario de obligado cumprimento. Nada máis. Moitas gracias. Do Goberno. Moitas gracias. Señora Teijeiro, para que non se perda, porque falo moito, vou a concretar nun resumo o que dicía antes. Mire, o que dicía antes é, por marco competencial, os concellos non poderían implementar este novo servicio. Debería facelo a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia non o fai. A Xunta de Galicia non o fai. Pentos de onde sale a necesidade. É que vostedes fan todo e non vemos máis que necesidades. Aquí algo falla, ou falla a óptica, ou falla a imaxe. Eu creo que falla a imaxe, porque onde non hai, non se pode ver. Pero ese é o resumen. Entón, vimos a apelar á Deputación de Lugo. E ven a facer o BNG que plantea que se constriña, que se ciña as súas competencias. É unha cuestión que podemos estudiar e que podemos valorar como a executamos, por qué? Porque xa se puido ter feito.
Xa se puido ter feito. Os alcaldes, as corporacións locais, xa puideron implementar investimentos do plan único en este sentido. Co cal non ten por que ser difícil facelo. E non o confunda coa súa proposta daquela da natalidade. Non veña a retomar aquel discurso pretérito porque non ten sentido, é extemporáneo. A daquela propoñen unha cousa completamente diferente, que é o que siguen propoñendo, caridade en vez de dereitos. Eso é o que propón o Partido Popular, migaxas en vez de dereitos. Eso é o que necesita a xente, é poder construir a súa familia sin medo a non ser capaz de sacala adiante, non a base de un chequecito, a base de ahora damos isto e ahora damos aquelo e se mañán non cho damos a pedir. Era moi diferente, sábeo vostede, non pretenda confundir. Agora, pois esta proposta, eu creo que se pode analizar, que se pode estudiar, e veremos como a implementamos, se se implementa, e que grado de responsabilidade temos cada un de nós na consecución da mesma, porque, insisto, e decíao antes, aunque vostede se perdese, haberá que saber tamén o que opinan os gobernos locais. Estou falando os 3 minutos que me corresponden. Se a vostede non lle gusta o meu discurso, pode levantarse e irse, pode poñer tapóns ou pode facer o que queira. Evidentemente, por razóns obvias, é moi difícil que o meu discurso e o seu coincida. Entón, por eso lle molestará. Agora, podemos aprobalo, pero sin deixar de poñer a realidade encima da mesa, que non é a Diputación, a Administración competente, que a Xunta de Galicia quen ten as competencias e que a Diputación de Lugo, cos votos a favor solo do Partido Socialista, non se esqueza vostede, aprobou un plan único con 20 millóns de euros no que ningún concello tiña a limitación de non poder pedir diñeiro para facer unha guardería, para equipar unha guardería ou para contratar a persoal para atender a guardería e, polo tanto, mellorar as súas oportunidades de conciliación familiar. Esa é a realidade. E deso, señora Teijeiro, escoite ben, só votamos a favor o Partido Socialista. Un minuto para rematar o portavoz do BNG. Nada, espero que non me faga falta. Bueno, que quede claro que, a pesar do debate e da discusión, que se agradece o voto favorable. Ora que insisto, e digo, poderá decir que teño moita cara, e mi igual, tanto ten. Fai falta tela, aquí nesta institución fai falta tela para estar aquí. Pero que se lle digo é que a proposta que ustedes plantearon non ten absolutamente nada que ver con isto. Contestado unha cuestión que me quedou antes do que dicía o portavoz socialista, de que isto se podía meter no plan único, ou de que era unha cuestión que non era acorde ca ideoloxía do BNG de vaciar as diputacións. É que isto non é un programa que teña que levar adiante a diputación en sí. Estamos falando de axudar aos concellos, que creo que cambia bastante. É o concello quen teria que facelo, e ca axuda da diputación, que creo que cambia bastante a que a diputación deseñara un programa para desenvolver directamente. É moi distinto que a diputación construa unha residencia a que pudera axudar algún programa para axudar a cuidar as persoas da terceira idade. Cambia completamente o panorama. Aquí estamos falando de axudas aos concellos para que leven a cabo ese servizo. E logo, en canto á inclusión do plan único, claro, eso podría ser se todos os fondos que van destinados aos concellos estuveran integrados dentro do plan único. Pero non é o caso. Hai unha parte dos fondos que van ir ás entidades locais que non están dentro do plan único. Vamos, eu creo que non só é facer política, decidir discrecionalmente quen leva eses fondos, senón que tamén é facer política, decidir que programas de xeito obxectivo se poden diseñar con eses fondos fora do plan único. Se consideramos que é prioritaria a conciliación no medio rural, sobre todo, da vida familiar e laboral, e axudar aos concellos a que xa que non outros non o fagan ese traballo, se políticamente se considera que é prioritario, eu creo que é importante que eso saia incluso fora do que é o plan único, mentre que existan fondos fora do plan único, para levar adiante eso, porque, insisto, pareceme fundamental para poder vertebrar o que é os entes territoriales na provincia de Lugo. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada a moción. 9º punto. 8º. 9º, moción
do Grupo Provincial Popular sobre o Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bos días. Bueno, esta moción que pretende ser constructiva e que pretende dar un paso adiante nunha cuestión que creo que nos leva pondo de acordo desde fai tempo, refírese basicamente a unha situación que é a do Consorcio Provincial de Lugo de Bombeiros, que ademais, desgraciadamente, nestas datas sempre se soe poñer en tela de xuicio as actuacións en esta materia polos desgraciados acontecementos de lumes e outras desgracias que vemos no verán. Está claro que o Consorcio Provincial de Bombeiros creado no ano 2011 foi un exemplo de participación e de colaboración entre dúas administracións, a Xunta de Galicia e a Deputación Provincial, as Deputacións Provinciales, que funcionaron relativamente ben, e que, lóxicamente, teñen neste momento empregado a máis de 100 profesionais cunhas actuacións en todos os concellos desta provincia que están fora de toda dúbida. Precisamente nese ámbito, despois de 8 anos deste tipo de xestión, e agora que está a punto de rematar o contrato que se fixo naquel intre para esta xestión, se puxo en valor e se puxo, creo que unanimemente, a posibilidade favorable a este servicio de mellora, pasando dunha xestión indirecta a unha directa. A xestión directa, lóxicamente, é unha cuestión que profesionalizaría de forma definitiva os parques de bombeiros da provincia, que conlevaría precisamente a eliminación definitiva de precariedade laboral e outro tipo de cuestións laborais que sí que alcanzarían maior xusticia, probablemente, ca xestión indirecta, pero que, lóxicamente, debe ter unha seguridade xurídica e debe ter un tratamento medianamente serio para que un cambio tan importante pois se realice con todas as garantías, tanto para o servicio, para as arcas públicas, que tampouco é menor a cuestión do custo de dito servicio, e, lóxicamente, tamén para a propia funcionamento, en definitiva, dos parques da nosa provincia. Nese sentido, se comenzou a falar e se leva falando por parte da Xunta de Galicia e Diputacións Provinciais dese cambio de modelo, que creemos que, ademais, é xusto o momento de facelo, agora que remata ese contrato do ano 11, e se puxo claramente por parte da Xunta de Galicia, e así o estimaron tamén as Deputacións Provinciales, a necesidade de dar uns pasos que non só son dar titulares ás prensa, nin só falar do bon funcionamento da xestión directa, senón que hai que dar uns pasos que elimine a seguridade xurídica que, lóxicamente, vaya no camiño de rematar con este cambio de modelo tan importante. Para iso, nunha reunión que xa se tivo fai prácticamente 18 meses, que non é pouco, entre Xunta de Galicia e Diputacións Provinciais, se acordou que por parte das Deputacións Provinciales se aportara os informes xurídicos e económicos precisos para este cambio de modelo que precisamente conlevaran esa seguridade xurídica destas decisións e tamén que aportaran os datos que se precisa para unha decisión administrativa deste calado. Desgraciadamente, 18 meses despois, por parte das Deputacións Provinciais, non se aportou todavía esta información tan necesaria que conleve ademais un calendario consensuado de prazos, de custos, en definitiva, de todos os eivas que hai que resolver para esta cuestión. Por iso, nós, que máis que nos titulares de prensa e sempre co ánimo constructivo, presentamos esta moción na que precisamente queremos que se den eses pasos que deberían xa ter dado, agora que estamos no momento no que estamos, e que máis alá desas declaracións moi ben intencionadas, pero moitas veces que acaban en simple publicidade, se faga adiante, se leva adiante esta xestión. Por lo tanto, pedimos, e así está expresamente recollido na moción, en primeiro lugar, materializar este acordo formal no Consorcio de Bombeiros de Lugo, que é, lóxicamente, o órgano que ten que tomar, en primeiro lugar, esta decisión. En segundo lugar, ante a ese tempo pasado sen ningunha achega desa información económica e xurídica que precisa este cambio por parte da Deputación, recordar a necesidade urxente de que por parte das Deputacións Provinciais de Galicia se presente, tal e como se acordou no seu momento, eses informes cas vantaxes da xestión directa, cos análisis económicos
lóxicamente, de custos, non só laborais, senón de todo tipo para a administración, porque ao fin e ao cabo falamos de diñeiro público e creo que é preciso que ese análisis sexa riguroso e temais sirva, ademais, estes informes precisamente para eliminar esas presuntas ou denunciadas ou faladas discriminacións que pode existir entre bombeiros pertencentes a distintas empresas adxudicatarias ou de distintos consorcios provinciais, nominativamente o que se falou entre Lugo e Ourense. Por eso, nese ámbito absolutamente colaborador, instamos a que, por parte da Deputación, e no que corresponde a esta Deputación de Lugo, en coordinación coas demais deputacións, se fagan eses informes, se avance neste proceso, e máis que recordar simplemente empresa o importante que son os bombeiros na nosa provincia, que todos o sabemos, a importante labor que realizan, que todos a sabemos, as dificultades moitas veces para consensuar as condicións laborais de bombeiros de distintas empresas adxudicatarias e dentro delas de distintos consorcios dentro da propia Galicia, se fagan estes traballo que o que realmente levaría a que agora que remata o prazo de adxudicación se conforme un proceso que acabe nun cambio de modelo de xestión, nunha xestión directa para todos os parques de bombeiros de Galicia e que realmente acaben parte deses problemas que se levan denunciado e que levamos apoiando desde fai tempo. 6 minutos o vocero do BNG. Ben. Este é un tema que ven por segunda vez a este pleno. Eu creo que se equivocan do debate ou, cando menos, no planteamento desta moción. O debate neste momento non é a xestión directa ou non. Esa é outra cousa. E se queren presentar unha iniciativa nese aspecto, preséntena. O debate non é a xestión directa neste momento. O debate é a discriminación a que están sometidos os bombeiros da provincia de Lugo. Ese é o debate. O debate é por que a Xunta non cumpre ca súa parte do acordado, entre comillas, ou prometido. A cuestión é por que, neste caso, a presidenta do Partido Popular de Lugo se comprometeu cos traballadores a unha cousa e logo o seu partido na Xunta de Galiza non o cumpre. Ese é o debate. Ese é do que temos que falar aquí. E non da xestión directa, que é un debate moi importante e que, desde logo, tenemos que afrontar, pero non é o que está a discutir neste momento. A cuestión é por que en Lugo temos a desgraza de ter que estar sufrindo continuamente este tipo de discriminacións. Que este exemplo dos casos dos bombeiros da provincia de Lugo é un exemplo clarísimo. Ou é que, no caso de Ourense, que este ano si lles subiron os salarios, teñen xestión directa. De que saiban, non teñen xestión directa. Mas non houve ningún problema para coller e subirles o salario a un salario un pouco máis decente do que tiñan. Non houve ningún problema. Porque en Ourense non houve ningún problema e para facer eso mismo neste mismo ano, 2017, si hai o problema en Lugo. Por qué? Ese é o debate real. E o que tíamos que estar discutindo aquí. Non hai que poñer disculpas se a xestión directa sí, se non, se é mellor, se é peor. Xo debatiremos cando chegue o momento. Pero iso non ten nada que ver para dicir que os bombeiros de Lugo neste ano 2017 cobran menos que os de Ourense, porque en Ourense sí lle lo subiron. Ese é o debate que tíamos que estar dando aquí. Cal é a razón de que a Diputación por os motivos que fora, puxera a súa parte nos seus orzamentos e a Xunta de Galicia se negue sistematicamente a facelo. Primeiro punto. Segundo punto, tamén habría que dicir porque se están, ao meu mentir pareceme forte, pero cando menos transversando a información o conxunto, os cento e pico traballadores e traballadoras que hai nos bombeiros da provincia de Lugo, cando se lles dice que xa se quixera, xa este ano se lles podría subir a parte da Diputación. Iso é mentira, ou nos engañaron na propia reunión do consorcio, que tamén pudera ser, pero creo que non, porque nesa reunión o BNG, eu que son un representante no consorcio, levaba unha emenda para incluir no orzamento do consorcio o mismo que se incluiu no orzamento da Diputación. E, neste caso, o secretario díxome que iso non podía ser, que os orzamentos non se podía incluir esa cantidade no orzamento do consorcio ata que as dúas administracións o tuveran aprobado nos seus orzamentos. Cuestión que unha vez que o fixeran era automático, se incluía ao longo do ano. Eso ten que figurar na acta da reunión do consorcio.
Pero é máis, para demostralo, hoxe mesmo registramos dentro do BNG unha solicitud de certificación que nos certifiquen, porque é así, que a cantidade destinada a salarios do ano 2016 é exactamente a mesma que a do ano 2017, co cal, lóxicamente, sin modificar eso, non se lle pode subir os salarios dos traballadores do consorcio. É polo que nos dixo na reunión do consorcio de bombeiros, non se pode facer hasta que a Xunta de Galiza inclúe ese diñeiro nos seus orzamentos. Eu, aquí, o que digan os técnicos. Os técnicos, o secretario neste caso, foi o que afirmou nesa reunión, eu retirei a miña emenda que levaba perfectamente escrita, etc. Retirei, e dixen, pois non pode ser, non pode ser, esperaremos a que a Xunta de Galiza faga o seu traballo e poña o diñeiro suficiente para que os bombeiros da provincia de Lugo, que fan exactamente o mesmo que os da provincia de Ourense, cobren exactamente tamén o mesmo. Cousa que non acontece neste caso, non? Ben, tamén, eu creo que hai que dicir, a preocupación parece moi ben, a preocupación que lle ven agora neste momento o Partido Popular polos bombeiros, pero é que aquí ninguén se acordou dos compañeiros e compañeiras, que algún hai tamén, ainda que poucas, nos parques de bombeiros da provincia, hasta que o BNG trouxe este problema a este pleno. Ninguén se acordou deles, porque cando foron falar cos distintos grupos políticos, ben que se lles deu largas ao problema. Cando se debatiu aquí por iniciativa do BNG e os compañeiros estaban ao redor pedíndolle explicacións a aqueles que non apoiaban a iniciativa, sí que entonces se convertiu nun problema, como ten que ser. E agora sí preocupa. Preocupa nunhos casos porque se puxo o diñeiro para facelo e a Xunta non fai, e no outro caso preocupa porque se prometeu algo que non se está a cumplir. Aínda así, esta moción non ten nada que ver, nin vai a solucionar para nada o que é o problema laboral ou económico dos salarios dos bombeiros, non? Pero tamén é certo que non pasa nada por as cousas que propoñen. Calo BNG, dado que ni fu ni fa, por dicirlo de unha maneira, é unha moción completamente irrelevante, pois vámonos a tratar como tal e vámonos a abster na votación da aprobación da propia moción. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias. Moción constructiva, un paso adiante. Así comezaba vostede a súa intervención. Eu comezo dicindo era hora de que o Partido Popular, se é que é o Partido Popular, ou se non son os membros do Grupo Provincial Socialista ou do Grupo Provincial Popular, que nun novo exercicio de dicir unha cousa despois os que mandan en Santiago dicir outra, aposten pola xestión directa do Servicio de Bombeiros na provincia de Lugo. Era hora, porque xo dixeron aquí, xo dixeron en máis sitios, que iso que non. A ver se aqueles da Xunta de Galicia, que, por certo, hoxe presiden o Consorcio Provincial de Bombeiros, fan todo isto que vostedes desplegan aquí, que convoquen un pleno e que propoñan a adopción do acordo de irse á xestión directa. Téñeno na súa man o señor presidente do Consorcio de Bombeiros, representante da Xunta de Galicia, que convoque ese pleno. Evidentemente, o Partido Socialista non ten nada que ocultar, que leva moito tempo defendendo que a prestación deste servicio fundamental para os nosos veciños ten que ser de xeito directo. Son vostedes, o Partido Popular, o que di, bueno, isto hai que estudialo, non sei que lle anduveron prometendo por aí aos bomberos. A cuestión é que o que manda o señor Rueda dixo, a mí se me costa un peso máis, non me faledes destas cousas. Entonces, introducimos, sí, moi bien lo de tal, pero introduzcamos isto. Bien, cando eso está máis ou menos superado, se sabe que non ten por que significar un coste maior para a prestación do servicio, entonces introducen outro matiz. A ver que pasa cos traballadores. Pero non din, oye, nós Xunta de Galicia asumímolos. Non, a man non atenden. Eso non se lles ocurre. Os informes foron entregados nunha reunión á que non asistiu a Xunta de Galicia. Vaya por Dios, os do Partido Popular non asistiron en ese onde se entregaron ese informe común das 3 diputacións e máis. É outra cousa. Non se mezcle eso coa equiparación salarial. Unha cousa é mismo traballo, mesma retribución, e outra cousa é o modelo de prestación. Creo que o de mismo traballo, mismo salario, debería estar por encima do modelo de prestación que teñamos. É verdade que o Goberno da Diputación fixo os deberes, e foi o Consorcio Provincial e dixo, aquí está o diñeiro para o incremento salarial. E a Xunta dixo, non, a miña parte non está.
E o consorcio está participado 50-50 pola Diputación e pola Xunta de Galicia. Entón, o primeiro paso que hai que dar, e onde deben vostedes investir os seus esforzos, é en que a postura da Xunta de Galicia, non a do PP na Diputación de Lugo, a postura da Xunta de Galicia, que é a que vota no consorcio, sexa, vamos á xestión directa. Iso é o que teñen que conseguir, porque de nós xa o teñen conseguido. Non necesitaban esta moción, que xa o teñen conseguido. E saben os bombeiros, saben perfectamente onde están os problemas, onde están as dificultades. Os bombeiros de Lugo sabenlle moi ben que para Ourense houbo villa aberta e para Lugo hai villa pechada. Para uns facilidades, para outros imposibilidades, non dificultades, imposibilidades, señor García. Entón, o primeiro paso que teñen que dar, de verdade, é convencer aos seus na Xunta de Galicia de eso. Porque ali mandalle o señor Rueda e o señor Rueda di unha cousa moi diferente a que din vostedes. E máis, non se despeina en dicilo. Non, a postura é esta. O demais, bueno, son cousas que fai cada un o que lle parece. E o que lle afecta aos bombeiros é a posición da Xunta de Galicia, que é que imposibilita que vayamos á xestión directa, que vayamos á equiparación salarial, é dicir, que vayamos a nada. A nada. Por qué? Porque participa no 50% no consorcio de bombeiros. Así que, de verdade, isto para nós non é ninguna novedade. Hai estudios feitos e refeitos, non hai un problema económico en torno a isto, non hai, ou non ten por que haber, un problema grave no tema de emprego dos profesionais. Falta saber se a Administración Autonómica quer asumilos ou non quer asumilos, ou se está de acordo en que os asuma o consorcio como persoal propio en vez de como persoal de tal. Temos agora a posibilidade de que os asuman as administracións, pero non sabemos o que pensa a Xunta de Galicia. Nós témolo claro, o modelo de xestión directa. Se podemos antes do 19, millor antes do 19. Pero, bueno, necesitamos que queira a Xunta de Galicia, non que esteña agachadiño, esperando, poñendo excusas, e no 2019, a uns meses de vencer o contrato, e dicir, bueno, pois como de transporte, que agora temos que facelo así, porque se non o facemos así non pode ser, quedámonos sin bomberos, claro. Pero eso, de verdade, señor García, eu invito a que convenzan o señor Rueda, a que convenzan o señor Menor, a que convenzan o Partido Popular que manda ali na Xunta de Galicia, porque nós xa lle estamos convencidos e levamos moito tempo defendendo. Alegrámonos de que, por fin, vostedes parezca que están convencidos e esperemos que isto non sea un brindis ao sol. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, escoitándos a vostedes dase un conta perfectamente de por que estamos como estamos. O bipartito da Xunta de Galicia non. O bipartito da Diputación de Lugo, vostedes dous, sí, vostedes dous, durante 6 anos non se preocuparon absolutamente de nada deste asunto, absolutamente nada. E que máis, oíndos falar síguese un dando conta perfectamente de que teñen dúas perspectivas distintas. Mentre vostede di na prensa, eso sí, sempre na prensa, que a prioridade é a xestión directa dos parques de bomberos, que a necesidade prioritaria é a xestión directa, non fai absolutamente nada máis que intentar atacar a Xunta de Galicia para dar os pasos necesarios para esa xestión, o señor do Benegadi que ni fu ni fa con esta historia. Claro, encima ainda presume de que se sacou este tema cando sacou o Benegá. Efectivamente, pero despois de 6 anos gobernando, xusto despois de irse do goberno e cando sacan e cando se deron conta deste problema. Lástima non se deran conta durante 6 anos que leva o Consorcio Provincial de Bomberos en marcha. Iso é o que lles pasa, e iso é o que queda claro escoitándos a vostedes dous. Se fixeran os deberes, se avanzaran, se foran constructivos e se intentaran priorizar o que é o prioritario e facer o que é o importante e non simplemente intentar sempre atacar a Xunta de Galicia cunha presunta sempieterna discriminación hacia a provincia de Lugo que despois, por certo, os lucenses nunca ven, porque vostedes viven nun mundo aislado. Vostedes pensan que a xente é tonta, que os bombeiros son tontos, que os lucenses son tontos e que perden todas as eleccións porque todo o mundo é tonto. E porque a Xunta de Galicia, co Partido Popular no goberno, que son tan malos, discriminan tanto os lucenses que por iso lles votan. Salgan do seu cascarón e póñanse a traballar. 18 meses levan esperando eses informes técnicos e xurídicos que non existen, señor Santos, non existen.
Se non, apórteos vostede. Aportes vostede. Esas dúas páginas son os informes xurídicos da situación dos parques de bombeiros de Galicia. Esas dúas páxinas. Oiga, entón non farían falta os 18 meses. Faría falta unha mañá. Mire, non fixeron nada e así estamos. E despois poñen, por exemplo, a Deputación de Ourense. Probablemente a Deputación de Ourense funcione de outra maneira, que non esta de Lugo. Por iso, desde o ano 11, os señores do BNG se presumen de que sacaron eles o tema despois de 6 anos gobernando. E cando se van do goberno, sacan o tema. Lástima, non o sacaran antes. Lástima, porque aquí parece que aquí houve outra xente tratando a problemática dos bombeiros durante 6 anos. Pois non, eran vostedes, os mismos. Agora parecen dous, pero antes eran uns. Iso é o que hai, iso é o que hai. Sí, no, señor Ferreiro, xa sei que lle doi, pero é que usted gobernou esta Diputación durante moitos anos, ou que gobernou o seu partido. Claro, usted chegou hoxe e pensa que aquí antes non sei quen estaba. Pois estuvo o señor Besteiro coa súa participación e o seu compañeiro de vicepresidente 6 anos, sin arreglar para nada o problema dos bombeiros, sin preocuparse para nada. Sei que vostede hasta traiciona o seu subconsciente e di que sacaron vostedes esta problemática. Claro, sacaron fai 2 meses ou 3. Porque antes non se acordaron dos bombeiros, nin de que había incendios. E o Partido Socialista, mentre presume na prensa que a prioridade é funcionalizar porque é a mellor forma de homoxenizar os bombeiros de Galicia, agora resulta que ten un informe de 2 páginas, e ese que mostra o señor Santos, que na Xunta se descoñece, que en ningún sitio se puxo en valor. Se ten aí todos os estudios económicos dos parques de bombeiros de Galicia, demostra a Xunta, porque a Xunta dice que non o fixeron, Entón, pasa o de sempre. Na prensa somos os máis de izquierdas do mundo, os que pelexamos por a igualdade dos traballadores, e despois, cando se goberna, non se fai nada. Claro, porque sempre queda o sempieterno discurso de que malos son os do PP, que mal tratan esta provincia. Por eso os lucenses, que somos todos tontos perdidos, lle votamos sempre ao Partido Popular. Por eso. Pois non, señor Santos. Pois non, ella sí, non lle é así. Se queremos... E dixen ao principio, máis que enfrentar a Xunta e as Diputacións, que non é a nosa intención, aprobemos unha moción que insta a dar os pasos, porque a Xunta de Galicia, se se dan estes pasos, lóxicamente, non vai a ter outra excusa. Entenden? Estamos intentando avanzar constructivamente. Se vostede prefire atacar ao señor Rueda, alá vostede, é o seu problema. Pois terá moita intencionalidade persoal política en medrar a costa do señor Rueda, pero ese non é o problema dos parques de bombeiros de Galicia, non é. E mentras outras diputacións, nominativamente a Ourense, esa tan mala, esa tan do señor Baltar, toda esa xente que, eso sí, arrasan as urnas, resolven os problemas, nos botamos de a culpa ao PP, sempre. E con iso nos quedamos tan contentos, pero con iso non resolvemos os problemas. E a xente que non é tonta non nos cree. Entón, vostede que leva falando moito, pois ao mellor, pois ten prisa. Pero en todo caso, sí, bueno, pois o que ten que facer é traballar. Claro, agora entendemos que hasta ahora que para o BNG, curiosamente, este tema ni fu ni fa, pois entendemos o que pasou nesta Diputación durante 6 anos. Claro, por ni fu ni fa, con un tema que despois decimos que peleamos polo emprego público, por a igualdade, contra a precariedade laboral e demais, pero ni fu ni fa, hasta que estamos na oposición. 3 minutos o BNG. Bueno, así que agora, dicir que uns traballadores que fan o mesmo traballo que en Ourense cobran 4.000 euros menos é atacar a Xunta. E atacar a Xunta a dicir que se negou a meter o diñeiro necesario nos orzamentos da propia institución. Eso é atacar a Xunta. É unha obsesión, neste caso do BNG, para ir contra a Xunta. Home, por favor. Ahora, que neste ano 2017, neste ano, que levamos 6 meses, a Xunta decide pagarlle máis aos traballadores do Ourense. Este ano 2017. Non no 16, ni no 15, ni no 14, ni no 13, ni no 11. No ano 2017 se produce unha situación de discriminación fragante dos traballadores por traballar en Lugo, non por outra cousa. No ano 2017, non no 16, ni no 15, no 14, ni no 13, ni no 12, ni no 11. Veñen os traballadores falar cos 3 grupos políticos e o BNG dice inmediatamente, cando cairedes levamos un problema ao pleno, e dicen,
para o seguinte mes. O seguinte mes traémolo, agora é que nos apareceu unha obsesión ou unha preocupación ao BNG polos traballadores, polos bombeiros que antes non tiñamos. Perdona, algúns levamos anos traballando cos bombeiros, para que non se produzan este tipo de cousas. Anos! Cando se produza a discriminación da Xunta de Galiza con respecto dos traballadores de Lugo, con respecto aos de Ourense, automáticamente nós traemos isto a pleno. O que non quere dicir que fixéramos todo perfecto nos anos anteriores, nin moito menos. Ora, cando apareceu o problema, o BNG trouxe o problema aquí, que non hai que debatilo. E a Xunta non cumpriu. Se atacar a Xunta, decir que discrimina con 4.000 euros anuais aos bombeiros da provincia de Lugo, pois diga usted o que queira, pero é discriminación por lugar de traballo. Porque fan exactamente o mismo traballo, xoganse a vida exactamente igual, teñen o mismo horario, exactamente todo idéntico, excepto que neste ano 2017 a Xunta de Galiza decidiu pagarlle máis aos bombeiros de Ourense, sin ningún tipo de xestión directa, nin nada por estilo, exactamente igual que os bombeiros da provincia de Lugo. Así que diga usted o que lle pete. Co mellor cólalle, Agora, a nós, non. E asegúrelle que os traballadores, neste caso os bombeiros, tampouco, porque en todo caso, nós aquí nunca trouxemos nada que non contara co visto bon deles, xamais, ni non vamos a facer. Eu non dixen nada, e non o vou facer, da postura que tuvo o representante da Xunta na reunión do consorcio, cando o BNG levaba esa proposta ou esa emenda aos orzamentos, porque non sei se vai figurar na acta, pero tamén tiña moito que dicir, ou algún alcalde do Partido Popular que estaba presente tamén, tiña moito que dicir e, dende logo, non ten nada que ver co discurso sobre a xestión directa que intenta aquí usted vendernos. Para nada, eu máis ben intuía, bueno, non vou dicir hasta que vexa a acta, desde logo porque non quero meter a pata, pero para nada, para nada. É discriminación. É persecución o que está facendo a Xunta cos bombeiros da provincia de Lugo. E logo usted adorne, como lle di a gana, vai a se quere ao paleolítico anterior buscar argumentos, o que usted queira. Pero a Xunta de Galiza está discriminando a partir do ano 2017 aos bombeiros de Lugo con respecto aos de Ourense e a outros máis do país. Aquí estamos falando, como referencia, collemos o de Ourense. É visto como lle di a gana. Pero ainda así o BNG vai se abster, co cal non sei o que vai facer o Partido Socialista, pero hasta creo que se vai aprobar a moción, porque, insisto, non pasa nada. Non ten nada que ver con eso que ustedes propoñen, absolutamente nada. Pero está ben que se estudie, que se inste, está perfectamente, para diante. E logo xa discutiremos e debatiremos cando chegue o momento sobre a xestión directa, que non hai ningún problema, e por menos dentro do BNG estamos dispostos a debatir todo o que faga falta. Gracias, señor diputado. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista, 3 minutos. Mire, non desprecie o traballo de 3 secretarios, do secretario xunto da Deputación de Lugo, do secretario xeral da Deputación Provincial de Pontevedra e da secretaria interventora do Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento de A Coruña, que non lle fixeron 2 páxinas, fixeronlle 26 páxinas de informe xurídico en relación á xestión, ao modo de xestión do Servicio Público contra Incendios e Salvamento. 26 páxinas que igual vostede non ten, porque, como lle digo, os da Xunta non foron a esa reunión no que se entregou o informe conxunto, que, por certo, tamén coñece a Mesa Intersindical dos Bombeiros de Galicia. Polo tanto, un pouco de respeto. E se o informe é suficientemente solvente, dá igual que teña 2 páxinas que 26. O que importa é o que di, non o espacio que ocupa en dicilo. Tamén, e ten data, mire, se tuvo tempo vostede para estudialo, e se tuvo tempo hasta o da Xunta para estudialo e traballar sobre el 23 de novembro de 2016. Hai outra valoración previa do 1 de marzo de 2016 feita respecto ao Consorcio de Lugo, porque no que se quedou é que se facía un informe xurídico conxunto das 3 diputacións e o económico xa é proceso de cada un dos parques de bombeiros, no que di que non significa maior coste a prestación directa que a prestación indirecta. Eso sabémoslo dende hai moitísimo tempo, señor García. Outra cousa que vostedes non se enteraran. E non lle boto a culpa ao señor Rueda porque lle teña manía. É porque o señor Rueda é o que di, oiga, no, e que diga o que queira o PP de Lugo que eu digo no. E algo mandará, porque de momento é no. Esa é a realidade. Algo mandará, porque de momento é no. Por tanto, nós
vamos a votar a favor da proposta porque a verse por fin con isto a Xunta de Galicia ven ao pleno do Consorcio de Bombeiros e di votos a favor da prestación directa do servicio de bombeiros. E levanta a mão tamén, porque non sabemos la de levantar. Non sabemos la de levantar. Ese é o traballo que teñen que facer vostedes. É verdade, permítame que yo diga, que toda a súa exposición, toda a moción, todos os lamentos que verteu sobre nós, acabou con eles cando nos apelou a utilizar como exemplo a Diputación de Ourense. Porque vir aquí a pedir xestión directa e dicir que o hai que facer como a única Diputación de Galicia que ten xestión indirecta, señor García, dá moito que pensar. Dá moito que pensar. E acaba de facelo vostede. Entón diga, que quere que fagamos o de Ourense o que diga o señor Rueda ou que vayamos a xestión directa. Aclárese. De todos modos, anuncio iso, o noso voto favorable á moción, dándolle a benvida e dicindo yo mismo, construtiva, de dar pasos, etc. Pero era hora, a ver se lle fan caso no seu partido, que son os que teñen que votar no consorcio. Un minuto para rematar. Sí, bueno, nos congratulámonos de que esta moción saia adiante, o cual significa que sí que ten base, que sí que é a forma de avanzar en este sentido. En ese sentido vamos a continuar. Creemos que o cambio de modelo de xestión de levarse a cabo este é o momento, por iso hai que dar todos os pasos consensuados como se fixo no ano 11, para, se realmente nos importa a provincia e o consorcio como se fixo no ano 11, non se atisbou tanto partidismo, senón que se buscou a colaboración coa Xunta de Galicia, porque, señor Santos, o non é do señor Rueda, é do seu líder político. Por iso non veña achacándolle á vicepresidencia da Xunta o que non é certo, porque a vicepresidencia da Xunta, neste caso, a Xunta de Galicia, con respecto ao cambio de modelo, unha vez que se den os pasos necesarios, é absolutamente imprescindibles para levar a cabo unha cuestión deste calado, sí que vai apoiar este cambio de modelo. Moitas gracias. Eu quero facer un inciso, porque estuve nas reunións en Santiago varias veces e é verdade que creo que é un tema suficientemente importante e creo que é un tema que teñen que aclarar, en este caso, o Partido Popular. Rueda sempre dixo que ni un duro máis, Ourense gestión indirecta e o resto, pois, que fixéramos o que quixéramos, pero ni un duro máis. Si cambian de opinión, benvido sea, eu tamén creo que podemos tirar por ese camín conxuntamente, que creo que é o bon para os bombeiros e para os cidadáns, pero poñense de acordo tamén. Bueno, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? En contra non. Queda aprobada a moción. 10º punto. Décimo, moción do Grupo Provincial Popular para instar ao señor presidente da Excelentísima Deputación a que presente e someta a aprobación do Pleno da Corporación unha proposta do Plan Estratégico de Subvencións da Institución Provincial para o ano 2017. Neste punto, non sei se retira a moción, se aprobou na Xunta de Goberno a semana pasada o Plan Estratégico de Subvencións. Sí, non sei se entende ben a proposta, supoño que sí, porque xa no propio título é bastante clarificadora. A nosa petición é que esa proposta se someta ao Pleno, non que se aprobe en Xunta de Goberno, co cual se cadra hoxe, aínda máis co venres, aínda que lle agradecemos que o aprobe 3 días despois desde que nosotros registráramos a moción, pois procede todavía máis que en vez de facelo nunha Xunta de Goberno, pois o someta a deliberación do Pleno, o cual mantemos a moción, claro. Pois ten 6 minutos. Ben. Si é certo que na exposición de motivos o mellor hai algunha reflexión que agora se convirte en innecesaria, ese cadra sí que tiñamos que incidir en algunha máis, non? Pero dende o 30 de decembro do 2014, que se aprobou na sesión plenaria o Pleno Estratégico de Subvencións desta institución para o ano 15, ata o 5 de xullo do 16, que o presidente por decreto prorroga para o ano 16 ese plan estratégico do ano 2015, pois non volvimos a ter ningunha oportunidade de deliberar sobre ese plan que reparte polos anuncios que fixeron despois da Xunta de Goberno do pasado venres 6,6 millóns de euros. Na exposición de motivos explícase claramente que entendemos
que o Plan Estratégico de Subvencións é un documento imprescindible para o desenvolvemento e para o reparto de diñeiro dunha maneira transparente e dándolle participación a todas as forzas políticas si se fai no pleno, como debe ser, máxime, ademais, cando temos un goberno en minoría. E, sobre todo, facendo máis hincapé no do órgano de aprobación, hai dúas reflexións, non? Por unha parte, pois, sen dúbida, a parte xurídica e os antecedentes que hai nesta institución, cando o Partido Popular interpreta, ou o Grupo Provincial do Partido Popular interpreta que ten que ser o Pleno quen aprobe este documento, non o dice o propio Grupo Provincial, dice o acordo que o Goberno anterior, que non debo de separalo porque en moitos casos reprodúcense as mesmas persoas que formaban parte desta sesión plenaria, poido citar algúns deles, pero perdería tempo porque todo o mundo sabe perfectamente que estaba, pero no apartado sexto, concretamente explicaba que en canto órgano provincial competente para aprobar o presente Plan Estratégico de Subvencións, citaba a base xurídica correspondente e correspóndelle ao Pleno da Corporación, por ser un plan de carácter provincial. Iso non o dice o Partido Popular, dice eses funcionarios que, cando lles interesa, pois, intentan utilizalos de arma arroxadiza para poñelos en contra deste grupo, pero, cando non lles interesa, non lles doen prendas en tomar as decisións máis insultantes que cambiar absolutamente o órgano competente en base a informes anteriores. E tamén, dito seña de paso, pois incluso desdecirse do que votan hai escasos anos, non? E sendo, insisto, as mesmas persoas. Pero, ademais da parte xurídica, que, pois, como en dereito hai posibles interpretacións das normas, e vai por diante que me sorprende esta interpretación, pero respeto dos servicios xurídicos que asisten a este pleno. Quero pensar que se non interpretaran así, pois non o permitirían traer ao pleno. Tamén quero pensar que as persoas que desempeñaban eses postos defendían a legalidade do seu plantexamento. En definitiva, vamos a ter a interpretación máis constructiva e o que hai é unha dúda interpretativa nunha norma, si é que é iso. Pero o que si está claro é a parte do fondo, non? Que medo ten o presidente desta corporación en someter a debate un plan estratégico cando estamos, ademais, nun afán absolutamente construtivo e colaborador e sirva pois o apoio unánime ao plan estratégico, o plan único que se aprobou hai escasas semanas, non? Ou, despois de escoitar as intervencións do voceiro do Grupo Socialista, si representa a todos os compañeiros da corporación, que apelaba por esa transparencia, por eses criterios obxectivos, bueno, todo iso que utiliza de argumentación cando xuzga a outras administracións nan que non se goberna. E fai, ademais, eses ataques a escasos días de aprobar un plan que reparte 6,6 millóns de euros nunha xunta de goberno. Un goberno do máis legitimados de todos os que tuvo esta institución dende o punto de vista do apoio cuantitativo dos últimos 20 e pico anos, pois comete o que para nós é un error, non? E, ademais, permíteselle ver novamente cal é a forma de actuar cada vez que teñen ocasión ou cada vez que consiguen un informe que os ampare as súas intencións. Realmente pode ter unha explicación, non? Se analiza este plan estratégico de subvencións que tivemos que solicitar ao servicio correspondente que se nos fixo entrega despois de entregar aos medios de comunicación, como tamén sabemos que suelen actuar, vemos que o que hai é un reparto de áreas en función das persoas. Temos unhas cantidades económicas que reparte Presidencia, unhas cantidades económicas que reparte Cooperación cos concellos, unhas cantidades económicas que reparte Promoción económica da Economía e Social, unha parte que reparte Deportes, Turismo e Medio Rural. Despois hai outros deputados que non teñen a oportunidade de ter competencias sobre a resolución desas cantidades económicas. Supoño que levará implícito algún acordo que non coñecemos, que de eso tamén nos teñen bastante acostumbrados,
e, ao mellor, incluso áreas tan importantes como infraestructuras, pois, en vez de ter competencia a área correspondente por a delegación do Goberno, pois é competencia de presidente. É dicir, probablemente este plan estratégico de subvencións obedece a acordos ocultos que non coñecemos, non? Pero, se non fose así, que tamén vamos a facer unha interpretación positiva, e como estamos, ademais, en aras única exclusivamente de aportar e non ter que facelo por a vía das alegacións ou pola vía dos mecanismos xurídicos que nos permite como deputados ou como ciudadanos, senón que queremos facer as aportacións en donde temos que facelo, no Pleno, que é o órgano máis participativo, máis plural e máis transparente, pois o que pedimos hoxe aquí, nesta sesión plenaria, é que se someta á aprobación do Pleno ese documento íntegro ou cas aportacións e cas emendas que este grupo lle gustaría facer e que non tivo ocasión, porque, insisto, se enterou desde que se anunciou nos medios de comunicación e tuvo que requerilo hasta en 3 ocasións para que se lle entregase a documentación. Como iso non debe ser a forma de traballar que debe caracterizar esta institución, e xa non só por vontade, non? En vez de evolucionar, parece que involucionamos. En vez de acollernos á lei de transparencia, buscamos emparapetarnos nunha ordenanza de subvencións do ano 2006 que van vos de criticala. Pero, bueno, en todo caso, o que se trata hoxe é dar un paso máis na participación de todos os grupos como goberno e minoría que son, e o que lle pedimos é que someta a sesión plenaria, se pode ser no próximo pleno, o plan estratégico de subvencións. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias. Pois, creo que non van ter por que esperar un mes máis, como polo Centro de Recría. Informe do secretario xeral, conforme da intervención desta Diputación, que di claramente que en relación á competencia para a súa aprobación, de acordo á disposición adicional segunda da Ordenanza Xeral de Subvencións desta Diputación, incorporada mediante modificación á mesma, no BOB número 106 do 13 de xullo de 2006, o que se entende de plena aplicación dada a natureza do plan ao cal nos referimos corresponde á Xunta de Goberno local, en virtude dos principios xerais que establece o artigo 2 da Lei 12/2013 de 9 de decembro de transparencia, acceso á información pública e bo goberno vese adecuada á publicación proposta no propio plan, así como que se dé conta ao Pleno da Deputación nunha próxima sesión. Iso é o que hai, guste ou non guste. O órgano competente é a Xunta de Goberno. A Xunta de Goberno aproba o plan estratégico de subvencións porque así o recolle a ordenanza que, ademais, foi modificada no ano 2006, cando gobernaba aquí o Partido Popular. Se vostedes se permiten falar do bipartito e de Felipe González e deses tempos anteriores, pois tampouco pasará nada porque nós o digamos. Esta ordenanza aprobouna o Partido Popular, está en vigor e aplícase o plan estratégico de subvencións, está aprobado por elo, eses 6,6 millóns de euros poden empezar a fluir cara á provincia nas liñas que se teñen deseñado. Despois, todas esas entelequias coas que pretende vostede contaminar e tal, eso non lle faga moito caso, que a xente tampouco lle fai moito caso a eso, e sabe vostede que non é certo. É dicir, a Diputación ten uns departamentos, ten unhas unidades, ten unha estrutura, e a través desa estrutura se acciona e se executa a acción de goberno. O demais, bueno, era visto que onde faltan argumentos fan falta calumnias e iso tennos moi afeito vostede. Seis minutos o Partido BNG. Non vamos necesitar os 6 minutos. Home, non queremos poñer en tela de xuízo ni moito menos, todo o contrario, o que é o criterio dos servicios xurídicos da Diputación, ni moito menos. Si representa un cambio, penso eu, polo menos con respecto ao que percibíamos neses 8 meses que estivemos no goberno, pero dado que cambiou tamén o secretario xeral neste caso, pois eu creo que é lícito e non vamos a discutir ni moito menos. Tampouco vamos a discutir para nada as competencias, é dicir,
se cree que a competencia da Xunta de Goberno, pois é da Xunta de Goberno, e se alguén non está conforme, que o recurra, e punto, non? Nós, en todo caso, si nos parece que sería bastante lóxico, creo que é o defendible neste caso polo BNG, sobre todo estando na oposición, que un plan que regula ou establece as líneas de prioridade de nada menos que 6,6 millóns de euros se poida debatir de xeito conxunto, neste caso no pleno, que podemos todos falar del. Isto mesmo defendería, no caso do meu concello, ou defendería en calquer outro sitio onde estivera, non? É dicir, este tipo de cousas, canto máis se colectivicen, pois moito mellor, non? Co cal, lóxicamente, non podemos votar a outra cousa que non seña a favor. Pero que é máis, é dicir, eu dicía que cando estábamos no goberno non percibíamos esa idea nos servicios xurídicos. De feito, eu quero recordar aquí un dato, na propia moción do Partido Popular, que a prórroga do plan de subvencións do ano 2015 prorrogouse o 5 de xullo. Daquela, eu teño que dicirlo así, dentro do BNG, pois a verdade que non sentara demasiado ben, dado que fíxose menos dunha semana despois de ter saído do goberno, cando levábamos meses intentando que eso se fixera e sempre había problemas xurídicos ou problemas de algún tipo para non poder facer esa prórroga en canto deixamos o goberno, sobre todo porque tanto no Servicio de Cultura como no Servicio de Deportes resultaba fundamental para poder sacar a concorrencia competitiva, en menos dunha semana solucionándose todos os problemas xurídicos que había e o plan estratégico de subvencións foi prorrogado, non? Eu insisto, eu creo que sería bon para todos se se trouxera ao pleno, se se falara cos distintos grupos, cada un pudera aportar o que considera oportuno, e creo de verdad que sería un plan estratégico mellor. O goberno non o considera políticamente así, terá que asumir as consecuencias da súa decisión política, punto, pelota, non hai moito máis, non? En todo caso, pois eso, diríalles que, ainda que o teñen aprobado en xunta do goberno, pero gustaría demais, solicitaría incluso, que o puderan traer para poder ser modificado no futuro, nos próximos, non sei se o próximo pleno ou cando sexa, para que podamos aportar aquelas cuestións que consideramos oportunas dos distintos grupos. Esquecía unha cousa, vamos votar a favor, digo ya a señora Mari Teijeiro, que antes nos votou en cara de que votábamos en contra simplemente por ser unha proposta do Partido Popular, eu desafío a que colla o historial desta legislatura e mire as propostas que votou o BNG a favor das propostas do Partido Popular e mire ao revés. E verá como o BNG vota en función do que se propón e nunca en función de quen o propón. E podrá comprobar perfectamente se fai ese traballo. Eu vin algunha proposta do BNG que o Partido Popular votou en contra simplemente por capricho e sin ningún tipo de argumentación sequera. Nós, eso, nunca o faremos. Poderán estar de acordo ou non ca nosa proposta, ca nosa postura, pero cando a proposta nos parece coherente, votamos a favor, se non nos parece coherente, votamos en contra. Sexa de quen seña esa proposta. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Ben, eu agradezcolle sinceramente a postura do Bloque Nacionalista Galego, porque ademais sí que neso é coherente e cando tiña responsabilidades de goberno o Plan Estratégico de Subvencións veu a sesión plenaria. O que sigo sin entender, e non eran elucubracións, era dudas razonables, porque sinceramente o presidente non tiña ningunha necesidade de acudir a este procedimento con nocturnidade e alevosía, cando probablemente podía sacalo cun apoio importante nesta sesión plenaria. É probable que seña vostede un dos principales instigadores desa decisión. E a veces, créame, que cando analizo de maneira reflexiva as situacións ás que leva o presidente, non poido máis que chegar á conclusión que o que vostede quere de maneira constante e reiterada é metelo nun calexón sin saída. Porque hoxe, sen dúbida, temos unha desas explicacións. Mire, vostede díxonos en varias sesións plenarias con esa seguridade. É certo que ora moderou un pouco máis o debate porque tamén asumiu outras responsabilidades e necesita outro talante, non? Pero vostede tiña esa frase cando algunha iniciativa neste pleno saía adiante con 13 votos, esa circunstancia, fomos ademais testigos de grandes discursos absolutamente emotivos, non pola súa parte, era moito que se xugaba, sempre acababa cunha reflexión. Mire, ustedes voten o que queiran, que o goberno fará o que lle dé a gana. E certamente moitas veces é así.
non dice moito pois dese talante democrático que lle pide a outras forzas, non? Pero sí evidencia pois, os distintos socialismos que vivimos nesta etapa desta institución. Hoxe, novamente, é probable, ou presuntamente, eu creo que vostede é o responsable, embaucou ao Goberno unha decisión equivocada, porque nun plan estratégico de subvencións seguramente íbamos a chegar a un acordo. E perdeuse unha oportunidade, buscando sempre a confrontación, buscando sempre a liorta política, de molestar os grupos que estamos na oposición, ou polo menos falo polo meu, polo Grupo Provincial do Partido Popular, porque pretendeu adoptar un acordo, insisto, que non é unha mera declaración de intencións, nin é un brindis ao sol. É un plan provincial que pretende sentar as bases para repartir 6,6 millóns de euros. Se o traducimos a pesetas, que moita xente da nosa provincia e eu mesma aínda solemos facer ese cálculo matemático, pois, sin dúda, é unha cantidade moi importante. Seguramente, se vostede analizara este procedimento ca sensibilidade que analizou o Plan Único, seguramente non se lle ocurría facelo nunha xunta de goberno, traería hoy a sesión plenaria. Porque que medo ten? Vostede, e ben sabemos que probablemente non seña polo seu mérito, sabe que se chegaron a acordos moi importantes nesta institución e se van a chegar a máis se teñen vontade de facelo. Non traer o Plan Estratégico de Subvencións a pleno simplemente é provocar e simplemente non querer chegar a acordos para romper esa imaxe que eu creo que hasta os ciudadanos estaban agradecendo e que, sin duda alguna, pois dáballe un pouco de oxíxeno a este presidente que tanto necesitaba, que en tantos líos o meteron e non precisamente o Partido Popular. Pero buscando ese enfrentamento e buscando esa confrontación, vostedes decidiron aprobalo na Xunta de Goberno. Pois invito a que reflexione, porque agora, dicillo, máis deputados dos que vostede ten ou representa. Entón, invito a rectificar que de sabios, e que ademais nos últimos tempos estamos vendo que é precisamente cando rectifican e cando vostedes acertan, espero que na próxima sesión plenaria non lle dé a espalda a esta iniciativa e traiga a debate o Plan Estratégico de Subvencións, porque é unha petición que lle fai o Pleno, órgano supremo desta institución. 3 minutos, vocero do Goberno. Por fin sabemos o que lle pasa a señora Candia. A señora Candia quería facer como co Plan Único, que o propoña o Goberno, que o vote a favor o Goberno, e ela dende a cobarde abstención. Despois digo que é cousa miña, non vai a ser que estes 6,6 millóns de euros fluyan axiña cara a toda a provincia, non vai a ser que teñan o sello de quen o propón, que é o Partido Socialista. Vaya por Dios. Despois os seus discursos da posverdade, do terror, esas cousas, señora Candia, sobranlle. Sabe vostede perfectamente cal é a verdade. Outra cousa é o discurso que lle interese. E o discurso non aporta absolutamente nada. Non deu ningunha sola seña de que plan estratégico de subvencións querería vostede. Iso é o único que lle interesa. A vostede non fai falta provocala. Vostede está nun estado de alteración permanente. Por qué? Porque a súa insatisfacción por non estar sentada ali arriba impídelle acomodarse e impídelle a serenidade suficiente para afrontar os retos políticos que esta sociedade ten. Iso é o que lle pasa. É o órgano competente, gústelle máis ou gústelle menos, se así o di un informe, do que eu non lle teño por que desconfiar, élle a Xunta de Goberno. É verdade que tamén lle dá oportunidade a vostede de xudicializar este tema. Tema ou modus operandi o que nos ten acostumado. Tamén é verdade que lle dá oportunidade de ter a resposta, que se non a ten xa, terá moi en breve, porque hasta recurriu a moción de censura polo mismo e polo contrario. En todos os lados lle dixeron, isto non ten xeito. Acabanllo de decir outra vez, este recurso
non ten xeito, non ten sentido. Pois tamén pode facelo porque eso sí que lle gusta a vostede, o de ir ao xulgado, de criticar, o de judicializar, a ver se podemos retrasar, e bueno, a ver isto se non se nota, pero a ver se non o poden facer porque o desgaste do goberno ven por non facer. Claro que se desgasta moito máis o goberno que a oposición, e nos estamos nos desgastando en construir esta provincia. Vostede siga na confortabilidade, Silencio, por favor, siga na confortabilidade e siga poñendo trabas a todos e cada un dos proxectos que hai en esta provincia. Porque o que pasa é innegable. O que pasa é innegable. E vostede non puxo nada de interese para que algún proxecto destos salise adiante. Está aí, non é hemeroteca, están as actas dos plenos, están as actas das xuntas de goberno nas que vostede participou. Está todo, todo. E esa é a realidade. Agora, o seu discurso do medo, de verdade, darálle medo a vostede. Eu non son quen para dicir cal é o órgano competente para aprobar o plan estratégico de subvencións. Políticamente sí que lle digo, canto antes se aprobe, mellor. Eso é o que fixemos dende o goberno provincial. En canto tuvemos o orzamento, aprobar o plan estratégico de subvencións no órgano competente para o mesmo, que así o recolle a ordenanza de subvencións da Diputación de Lugo e, polo tanto, permitir que todos esa cantidade de diñeiro poida chegar aos seus destinatarios sin perder o tempo en debates estériles que, ao final, a cobardía tampouco permite apoiar. O que hai. Está aprobado, está en vigor, está publicado na páxina web, todos os veciños e veciñas desta provincia e do mundo inteiro poden ver as subvencións que dá a Diputación de Lugo para quen, con que fin e con que importe, non poden dicir o mismo outras administracións e outras institucións, non si, e a partir de aí, pois, bueno, pois cada un valora e xulga pois como é a acción de un goberno. Non fixamos nada malo, de feito, cada vez estou máis convencido de que fixamos algo boísimo porque vostede o único que quería era participar do plan estratégico de subvencións sin aportar nada ao mesmo porque de momento non a ten feito. 3 minutos o voceiro do BNG. É que non tiña pensado volver a intervir, pero sí quería matizar unha cuestión polo que acaba de dicir ahora a parte o portavoz socialista. É verdad que nós defendemos que veña isto a pleno. Ten que vir. Os orzamentos aprobáronse en marzo, se non lembro mal. O plan estratégico de subvencións por unha vía ou pola outra, eu creo que tiña que estar aprobado xa moito antes, porque tanto as concurrencias, polo menos nas que nós coñecemos, que é de cultura e a deportes, é moito tempo de sacalo xa, co cal non se admite ningún tipo de retraso. Inda que o señor presidente aceptara a proposta que se está a facer e o quixera traer a pleno, eu creo que deberá ser para unha modificación, porque non se pode paralizar máis os prazos para sacar a concurrencia de deportes e de cultura. Eu insisto na solicitud que facía antes, que veña a pleno para poder melloralo se é posible, se que así o considera oportuno o señor presidente, pero dende logo que non paralice o proceso porque xa vai tarde demais. É dicir, se os orzamentos se aprobaron en marzo, isto tiña que estar feito en abril, pola vía que fose, pero deberá estar feito xa en abril que non se paralice máis, en todo caso. Un minuto para rematar. Mire, o que sí é innegable é que o Plan Estratégico de Subvencións do ano 12, do ano 13, do ano 14 e do ano 15 se aprobou na sesión plenaria e considerou, ademais, este pleno como órgano competente. O que, ademais, é innegable é que, se analizamos o nivel de insatisfaccións que hai nesta corporación, é probable que na súa bancada o medidor poida, en algúns casos, topear. E probablemente seña vostede un dos principales insatisfeitos desta situación, que vai toreando como pode, porque ao final isto convírtese nunha situación de necesidade. Pero o que temos que ter claro, todos, empezando por vostede, que independentemente de que gobernen, débense aos veciños e veciñas desta provincia, é que o goberno non se pode executar de maneira dictatorial ou a espaldas da maioría da sesión plenaria, como é o que pretenden facer. Aínda que, pois, en algunha ocasión intenten desviar a atención ou engañar a xente e dicir o contrario. A verdade é que vostedes, sin darlle participación á maioría dos grupos que teñen representación nesta corporación, a espaldas de 12 deputados do Partido Popular e, polo que vexo,
a espaldas de 2 deputados do Bloque Nacionalista Galego, aprobaron unhas bases e contradicindo o que levan dicindo 4 anos. Se vostede cree que por este acto pode sacar peito, pois, indudablemente, e con toda a humildade digo, sin ningunha valoración personal máis absolutamente impropias desta sesión plenaria, é que se equivocan. Agora, terá o recorrido que ten, porque se por insatisfaccións podemos analizar pérdidas de eleccións, indudablemente vostedes deso teñen bastante experiencia, especialmente vostede, e non lle vou dar ningunha lección. Agardo que rectifiquen, nada máis e moitas gracias. Ben, pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada a moción. 11º punto. Primeiro. Dar conta da resolución da Presidencia relativa ao nomeamento de representante no padroado do Museo do Pobo Galego. Creo que xa teñen conocemento. Sí. 12º. Dar conta das resolucións da Presidencia durante o mes de maio de 2017, que corresponden aos números 1309 e 1695. 13º, non hai comunicacións. E 14º, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Creo que hai 2 preguntas do Partido Popular. Unha referida ao Paseo Fluvial do Rato, a iluminación do Paseo Fluvial do Rato, que vai contestar o portavoz. E outra a Fundación TIC. Pode contestar primeiro unha e depois outra, se quere. Contestamos por orde de entrada. A primeira pregunta relativa á Fundación TIC pregunta en concreto se está rematado o informe encargado á Comisión Técnica. A resposta é sí. En que situación se encontra o proceso de integración da Fundación TIC na Deputación Provincial de Lugo? Sigue o curso previsto. Podría explicar, dentro do curso previsto, en que fase exacta se encontra unha vez que está rematado o informe? Pois, unha vez rematado o informe, e como se quedou cos traballadores da Fundación TIC, daráselles a coñecer ese informe e, da man deles, verase, diseñarase o camiño a seguirle a opción que maioritariamente prefiren. Ten data desa entrega de documentación? En canto á outra pregunta, que reza conta o proxecto da obra Lugo Iluminación do Paseo Fluvial do Rato e da Estrada Lupe 29-25 con todos os informes favorables preceptivos para a súa adxudicación, dicirlle que conta coa aprobación na Xunta de Goberno do Concello de Lugo da licencia máis da autorización máis do paso dos terreos do Concello, coa autorización da Confederación Hidrográfica do Miñosil, coa do Administrador de Infraestructuras Ferroviarias ADIF, coa da Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental, Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, notificáronnos que non era necesario a evaluación de impacto ambiental, a Xefatura Territorial da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Servicio de Calidade e Avaliación Ambiental, que nos notificaron que non era necesaria a evaluación tamén de incidencia ambiental, Servizo de Urbanismo da Consellería de Medio Ambiente, que nos notificaron que este servizo non é competente nesta materia, Xefatura Territorial da Consellería e Ordenación do Territorio, Servicio de Conservación da Natureza, que nos comunican que non se require ningunha autorización por parte deste servizo, Ministerio de Fomento, Unidade de Estradas do Estado en Lugo, que nos notificaron que non era preciso licencia ou permiso por non ter competencias este organismo na nosa zona de actuación e un informe favorable das reservas da biosfera terras do Miño do Servicio de Medio Ambiente da Deputación de Lugo. A enumeración detallada de todos os informes, sin contestar a miña pregunta de se tiña todos os informes preceptivos, é porque sospeita vostede que falta algún? Sospeitará vostede que é quen pregunta. Sospeitará vostede que é quen pregunta. A estación non me contesta a pregunta. Eu preguntolle se ten e vostede díceme os que ten. Entende usted que falta? Eu digo, rematou.
Se podo, explico. Sospeitará vostede que é quen pregunta. Podolle facer unha repregunta, que a se lle chegan estes. Pero estes son os permisos cos que conta. Dende logo, todos estes son a maiores dos que vostede tiña cando anuncia que vai licitar a obra de iluminación do río Rato. Todos estes son a maiores dos que había en aquel momento. Estes son os permisos cos que conta. Entendemos que coa aprobación na Xunta de Goberno do Concello de Lugo da licencia máis da autorización máis do paso dos terreos están todos completos. Isto mentres non haxa un informe, unha valoración técnica en contra. De todos modos, vostede que está tan comprometida coa provincia e co desenvolvemento das inversións e dos proxectos que hai na mesma, se advirte que pode haber alguna cuestión que matizar, o millor, o máis prudente e útil para os cidadáns sería trasladalo para ver se ten solución. De momento, eu entendo, porque non hai ningún informe que o diga en contra, que conta con todos estes permisos. E insistolle, todos os que non tiña vostede cando anunciou aquela licitación en falso naquela Xunta de Goberno constituída en falso tamén. Por alusións o de falso poido contestarllo? Non, eu creo que os deberemos contestar todos uns aos outros, e usted tampouco non é máis indicada para contestar. Bueno, entendo que non, que non me deixa contestar, non? Bueno, poidolle facer outra pregunta que non ten que ver con estas dúas? Tuvo dúas. Bueno, como a veces é generoso e... Pero oito así, un pouco con tacaño. Xa para o seguinte pleno, lle digo. Non permite a pregunta, entón? Non. Moi ben. Un receso de 5 minutos, levantamos así un receso de 5 minutos e pasamos a Xunta Xeral de Sublusa.